Acompáñame na mesa, dúas persoas que coñecedes ben, pero cortesía de vida, sobre todo para agradecerlle que tamén formen parte da mesa, está, por un lado, Valentín García, como secretario xeral de Lingua, que sempre nos acompaña nestes encontros, e tamén, neste caso, Ana Iglesias, que é realmente a que está coordinando a Comisión Técnica Asesora do CDSEGA e que é a que se encarga realmente de organizar estes encontros. Tamén saúdo naturalmente a todos os relatores e relatoras que foron convidados e que acompañarán tamén aos membros desta Comisión Técnica ao longo de toda a xornada. Por suposto, comecei polos asistentes en directo a distancia, tamén a distancia temporal, porque tamén hai que telo en conta, e tamén os que, bueno, que ainda creo que non está por aquí, pero tamén que sexa saudados os que nos acompañarán no fin de festa. 27 encontros para a normalización lingüística. Dice no preámbulo, neste textiño introdutorio que sempre poñemos diante do programa, que van alá prácticamente 30 anos, números redondos, de que se iniciou realmente a andaina dos servicios de normalización lingüística e dos equipos de normalización lingüística. Vai 30 anos de todo, porque realmente cando unha vez tida a lei correspondente e botado a andar o proceso de normalización, houve que dar pasos, e un dos pasos foi que nos sentimos como un logro que se fora atendendo a reivindicación de que nos distintos espazos que tiña que intervir na vida pública a favor do galego tiña que haber equipos de persoas expertas que botasen a andar tamén o proceso, por un lado, animando a unha normalización da lingua nos espazos interna, estandarización, por así decirlo, non? Da lingua nos espazos que antes non habitaba con frecuencia, de aí que moitos dos servizos nacesen máis volcados na traducción e na revisión lingüística que no propio traballo social de normalización da lingua. Veuso como un logro naquele momento, pero tamén era como unha especie, non eran só espazos que eran unha novidade no sistema organizativo, sino, polo menos desde a filoloxía, nos vímoslo así, como unha nova profesión que se abría camiño. Unha nova profesión que ia tanto polo lado da estandarización do idioma como da normalización do idioma. E había que buscar algún tipo de espazo de encontro, de cohesión, e así naceron estes encontros. Estes encontros para a normalización lingüística naceron con vontade de servir como encontro, como espazo de encontro, de xuntanza. Por iso ves aquí xente que hai anos que non ves, ou ti ou eles non viñestes nos anos anteriores, pero, efectivamente, un espazo de encontro. Moitos reatopámonos anualmente nestes espazos, coñecemos outras persoas que tamén están nas mesmas sangueiras nestes espazos, etc. É un foro, un espazo de encontro para persoas que estaban dispersas no territorio con problemáticas moi semellantes, pero tendo que actuar de maneira rápida, prácticamente en solitario. De feito, primeiro os primeiros convocáronse sen número, pero logo xa empezaron a normalizarse. O segundo encontro decía, ese preámbulo que decía antes eran 3 liñas, que decían: o encontro está destinado aos traballadores e especialistas dos equipos dos servizos lingüísticos e de normalización de todas as institucións galegas. De todos os xeitos, o encontro está aberto ao público. É dicir, que a vontade de aglutinarvos a todos e de servir de un espazo de encontro, de información, de intercambio, de formación tamén, de afectos, de ánimos para continuar adiante, etc.
Nos, a verdade é que como CDSG, como Consello da Cultura, levábamos xa uns anos agardando este encontro concreto cos servicios de normalización lingüística. Estivo no noso calendario varios anos consecutivos, pero faltábanos sempre o elemento necesario para ter o encontro que queríamos, que era ter un traballo de campo previo, feito con datos que pudera servir de soporte ás nosas reflexións. Por tanto, houve que agardar a ter un cuestionario elaborado demoradamente durante moito tempo, houve que pasar ese cuestionario, houve que sistematizar os datos, etc. E creo que é necesario agradecer o alto nivel de implicación de todos en todas as fases do proceso, desde a propia comisión elaborando, desde o observatorio botando unha man, pero todas as persoas que responderon admirablemente a enquisa, porque realmente nos contábamos con que íamos obter datos do sector, pero a resposta realmente foi unha resposta fantástica. Por tanto, aquí hai no que se vai presentar hoxe hai moitas mans e moitas cabezas. No deseño, na facilitación de información, na reflexión sobre eses datos, na conclusión, tamén na propia redacción e na publicación. Por tanto, mil grazas a todos, porque non sería posible de maneira especial conducírono ao CDSG e ao Observatorio da Cultura Galega. Decía antes que este é un espazo de encontro, queremos que siga sendo, de intercambio de información, de experiencias, de reflexión, non acabo sin felicitar porque o sábado entregáronse os premios da crítica, e un dos premios da categoría de iniciativas culturais e científicas foi para o proxecto Apego, que tanto ten que ver tamén con este espazo de encontro, por lo tanto é un motivo máis de celebración, un motivo máis de abrazos, de ánimo para continuar adiante, e tamén para un motivo máis para a festa que acabará este encontro de hoxe. Tamén debo decir que esta semana pasada presentamos o foro, hai moitas medidas que vos teñen que interesar, medidas que tamén vos podedes mellorar, e tamén medidas que teñen tamén que ver co vosso traballo e coa propia existencia destes servizos, non? Por tanto, bueno, aquí estamos con todo o día por diante. Doulle a palabra a Valentín García e pechará esta presentación a Ana Iglesias. Pois, moitísimas grazas, presidenta, moi bo día a todos e a todas. Querida Ana Iglesias, que nos acompaña na mesa, permitideme saudar tamén a presidenta da Cotenol, que se atopa entre nós, e que é unha parte tamén substancial destes encontros desde a súa propia orixe. Hai xa case 3 décadas, que iniciamos un lugar situado nesta mesma sala que no seu propio nome designa a intencionalidade co que foi fundado, os encontros, porque daquela atoparnos, poder comunicarnos uns cos outros non era nada fácil. Houbo que buscar un lugar, e foi aquí o Consello da Cultura, naquela altura dirixido por Carlos Casares, que nos buscou un oco a aquela xente nova que estábamos empezando a traballar nunhas unidades de traballo fundamentalmente administrativa, de xestión administrativa, de traducción, como xa se dixo aquí, que non tiñamos, por non ter claro, non tiñamos nin ben claro a nosa funcionalidade dentro dese entramado administrativo, como digo, no que éramos creados, no que foramos creados. Atoparnos era algo fundamental. Pensade que estamos falando, como moitas de vós lembrades, nunha época en que non había internet, non utilizábamos o correo electrónico, porque non existía, nin moito menos os medios de comunicación digital que tiñamos hoxe, e a maneira de atoparnos, de intercambiar experiencias, de aprender uns dos outros, e tamén de xente que nos viña de fora. Recordo tamén as colaboracións inmensamente ricas e prolíficas de especialistas que nos chegaban de Cataluña, de Euskadi, e do traballo con outras linguas en situacións parecidas á nosa, ou mesmo de especialistas en sociolingüística, materia e área da que
pois fomos formados dunha forma moi cativa, e da que sabíamos verdadeiramente pouco, e que logo se foi facendo cada vez máis importante e máis fundamental pois na traxectoria deses servizos que cada vez adquiriron por máis competencias, actuaron en diversas áreas, en boa medida tamén grazas ao ímpetu, ao interese e á polivalencia dos técnicos e técnicas que estábamos neles, non? Que non nada do humano nos era alleo e fomos ocupando primeiro das áreas máis afíns, como digo, que podía ser a tramitación da documentación administrativa, pero tamén logo cultura, xuventude, deportes, tantas áreas das que fomos colaborando e que fomos incidindo para que esa realidade que se chamou proceso de normalización lingüística collese corpo, sobre todo en lugares, en latitudes onde non era tan fácil, non? Porque, claro, non estábamos en Santiago, non estábamos moitos de nós nas grandes cidades, nos grandes centros onde emanaba esa tanto a acción política directa das administracións grandes, pois fose a administración autonómica, deputacións, como nos lugares onde estaba, digamos, o centro académico e docente, como podían ser as universidades, como podían ser os centros educativos. Bueno, en definitiva, unha historia xa, como digo, de case 30 anos, e que é unha feliz circunstancia que sigamos aquí, e que ás 9:30 da mañá este salón de actos do Consello da Cultura pois con máis xente da que estábamos daquela para falar de algo tan fundamental e que está, como digo, na propio cerne, na propio ADN destes encontros, como son os servicios de normalización lingüística e os equipos de dinamización da lingua galega nos centros educativos. Non son temas novos para tratar nestes encontros, e obviamente, como non podía ser de outra maneira, pero iso son sempre necesarios, volver sobre eles e volver a incidir e repasar cal é a traxectoria, cal son as circunstancias, cales son os puntos fortes, cales son as feblezas, cal é a necesidade pois de organización, de recursos, de implicación, de políticas que necesariamente teñen que ser renovadas tamén á hora de amparar o funcionamento e de velar polo funcionamento dos servizos tanto no ámbito da administración como no ámbito educativo, que ao fin e ao cabo non deixa de ser outra administración máis, a administración educativa. E por iso temos que, en primeiro lugar, agradecer ao Consello da Cultura que fose constante e que consolidase sobremaneira estes encontros. Daqui saíron, como xa decía a Presidenta, pois iniciativas moi interesantes. Eu creo que a primeira das máis grandes foi a creación do Centro de Normalización Sociolingüística de Galicia. Saiu destes encontros e creouse nesta mesma casa. E a partir de aí, moitísimo máis, como a iniciativa Apego que facía referencia, que tamén queremos parabenizar por ese premio da crítica, claro que sí. Poderíase mencionar moitísimas máis e outras que puntualmente xurdiron en todos eses servizos que estamos ou estades repartidos por Galicia adiante e, como digo, por os nosos centros. Dende a Administración da Xunta de Galicia, a que a min me toca representar e que neste momento ostento a responsabilidade de, como digo, de arroupar, de dar cobertura, de poñer en marchas políticas activas, en definitiva, unha gran responsabilidade que, evidentemente, como pode supoñer, eu hai 27 anos non podía nin soñar que me tocaría estar exercendo, como seguramente calquera dos que estades nesta sala, pero que cando se fai con responsabilidade e cando se fai dende a contundencia e enerxía que permite os medios de que dispón a Administración, que sempre teñen que ser moi importantes, pois dicirvos que nos alegramos de poñer en valor e de seguir contando co traballo dos servicios de normalización e dos equipos de dinamización lingüística, que somos moi conscientes da vosa grandísima importancia, tanto polo ámbito de actuación, uns nunhas administracións que abranguen unha área da responsabilidade e de efecto social moi amplo, como son moitas veces administracións locais, provinciais, da xustiza, etcétera, que hoxe das universidades, que hoxe vos congregades aquí, e tamén dicir que nese aspecto tamén se evoluiu na cooperación entre servizos. A nosa propia rede de dinamización lingüística na que actúan ao pé de 40 servicios de normalización, moitísimas iniciativas que parellas a ela que tamén están actuando, agrupacións de concellos, consorcios, comunidades, e que
o que nos fai pensar é como evoluiu todo isto en moi pouco tempo non, porque 27 anos xa non é pouco tempo. O mesmo podíamos dicir por dos centros educativos, non? Como era un centro educativo hai 27 anos como é un centro educativo hoxe. A inxerencia das tecnoloxías, da mobilidade dos alumnos, tamén dos cambios normativos, dos cambios e dos cambios legislativos, o coñecemento e o avance sobre o plurilingüismo ata o máis actual, que podíamos, pois iso, por poñer xa só un exemplo, a chegada das redes, a chegada agora da IA, da inteligencia artificial, que está, como sabedes, ocasionando pois todo un volco no que creo que vai ser, en definitiva, todo avances para a nosa lingua. Dicirvos tamén que sabemos que os recursos nunca son suficientes, que nos alegraría poder contar con dotacións máis cuantiosas. No último ano incrementamos 100.000 euros na partida destinada, por exemplo, a servizos de normalización, a equipos de dinamización lingüística, e que estamos agora nunha dotación de €500.000, pero que sabemos que non é suficiente. Eso está, e xa o anticipo, porque sei que é un tema que vai sair aquí, sairá ademais reiteradas veces, como debe ser, e que temos que seguir incrementando partidas, que temos que seguir facendo esforzos. Como digo, foise incrementando nos últimos anos nos orzamentos da Xunta, pero a nosa intención é seguir nesa senda e seguir mellorando e seguir avanzando. En definitiva, dúcias, centos de cousas que sairán ao longo deste día aquí, que saibades tamén que, igual que o informe que acaba de presentar o Consello da Cultura, as conclusións destes encontros pasarán tamén a formar parte, a enriquecer, eu creo que de feita notable, todas esas achegas que pretendemos que formen parte do novo Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, que está en proceso de redacción e que contamos con ter máis ou menos concluído para que entre no seu trámite parlamentario a final deste ano, e que, polo tanto, todo canto aquí se desprenda, todas as conclusións tiradas aquí serán analizadas tamén polas 11 comisións que están traballando na redacción dese plan, que no marco do Pacto pola Lingua pretende ser tamén un avance contundente neste ano 25, cara ao ano 26, na mellora e no proceso de normalización da lingua galega. Nada máis, que teñamos unha boa xornada, un bon encontro, e moitas gracias por estar. Bo día. Bos días. Como dicía a presidenta, van 30 anos de todo nesto que chamamos proceso de normalización lingüística, pero a pesar deste tempo transcurrido, como todas e todos sabemos, vivimos agora mesmo nunha situación de emerxencia lingüística. En esta situación é imprescindible, resulta fundamental, reactivar e potenciar todos os recursos que teñamos a nosa disposición para avanzar algo na normalización. Por suposto que sería ideal tamén crear recursos novos, pero polo menos tirar proveito dos que xa existen, dos que están xa en marcha e, como estamos a comentar, desde hai ben tempo, non? E o problema neste sentido é que temos aí todo un potencial humano de persoas moi implicadas, moi comprometidas coa lingua, que están a traballar nun contexto, nunha situación con falta de recursos, que provoca que non vexan a rendibilidade que deberían nese esforzo de normalización lingüística. Non me refiro só ao problema económico, o problema de dotación económica, que, por suposto, é totalmente necesario aumentar, e veremos ao longo do día de hoxe como é unha das cuestións que sae reiteradamente no traballo de campo que fixemos, senón, e incluso, aínda con máis importancia, refírome tamén á planificación, á organización do traballo, que é unha das características, por desgraza, non que presenta o proceso de normalización que se levou a cabo en Galicia, non? Esa falta de planificación constante, a pesar do plan de normalización lingüística que xa existe de 2004, pero que nunca se chegou a aplicar, non? Entón, este problema de planificación emparella co voluntarismo do que falamos, non? Con todas esas traballadoras e traballadores pola lingua que sí realizan os seus labores de forma moi implicada e comprometida,
pero chocan con este contexto negativo. Entón, temos, por unha parte, voluntarismo e, por outra, falta de planificación. Isto acaba provocando, penso, isto xa é máis unha opinión persoal, unha certa frustración, un certo cansazo, non? Nun traballo que leva moito tempo, que require moitos esforzos, incluso esforzos extras, máis alá, do horario laboral, etc., e do que non se acaban de ver resultados claros, non? Entón, nese sentido, penso que é fundamental, en primeiro lugar, volver poñer sobre a mesa o tema do conflito lingüístico en Galicia, porque sí temos un conflito. Xa o sabíamos, pero o ano pasado, máis ou menos por estas datas, cando saíron á luz os datos do Instituto Galego de Estatística, estes datos colocáronnos en fronte do espello. Xa non é só que os saibamos polas vivencias de cada quen no seu contexto, senón que a partir desta saída á luz dos datos temos a confirmación científica, se se quere, non? O uso da lingua galega non para de descender e incluso últimamente non só o uso, senón ata a competencia. Os datos están aí, son innegables, son incuestionables. Polo tanto, o proceso de normalización lingüística ata o momento non conseguiu o seu obxectivo, que, antes de nada, frear esa perda de usuarios da lingua e non só freala, senón incluso recuperala, non? Entón, digo que o primeiro é poñer sobre a mesa que existe o problema para, unha vez que recoñecemos que existe, poder actuar, non? Nese sentido, penso que efectivamente é moi importante pasar á acción, aínda que no día de hoxe dedicarémonos tamén a unha parte de diagnóstico porque había esa parte sen facer con respecto aos equipos e os servizos. Entón, digo que por unha parte poñer sobre a mesa que sí temos ese problema de conflito lingüístico, porque hai unha lingua que perde. Por outra parte, penso que é fundamental recuperarmos a ilusión de que sí podemos cambiar o rumbo, non? Como se estivo a dicir. Como digo, a raíz da saída dos datos do IGE, tiveron lugar moitos encontros, foros, xornadas, etc., arredor da análise deses datos, non? Sempre pairaba a pregunta, non? Estamos a tempo? Realmente é posible aínda reverter a situación, non? En caso claro de reversión de proceso de sustitución lingüística dunha lingua por outra. E a resposta claramente é sí, claro que estamos a tempo, pero hai que actuar, hai que cambiar as inercias. Por iso empezaba dicindo que hai que aproveitar como mínimo todos eses recursos que xa existen e que a día de hoxe, como veremos ao longo da mañá para os servizos e da tarde para os equipos, están totalmente desaproveitados, non? Con ese potencial humano tan rico que temos e que non se lle está sacando partido. Entón, digo que temos que recuperar esa ilusión porque, ademais, quizáis tamén é un momento contradictorio porque, efectivamente, o proceso de sustitución continúa e aí están os datos que o confirman e que son números, é algo incuestionable, pero ao mesmo tempo tamén vemos aspectos positivos, no sentido de encontrar galegofalantes nas xeracións novas orgullosos de selo, e para os que tamén quería aproveitar esta voz que me dan hoxe, galegofalantes para os que hai que reivindicar e poñer en valor o bilingüismo, porque en Galicia os verdadeiramente bilingües activos de partida son as persoas galegofalantes. E digo que ao mesmo tempo que encontramos todos estes aspectos negativos, tamén penso que hai un xurdimento dese por en valor o orgullo de falar o galego e falar un galego desde o bilingüismo, non? Entón, paréceme que a situación sí que é suficientemente aínda sólida como para poder cambiar o rumbo, pero
necesitamos un revulsivo, hai que realmente modificar, hai que transformar. Se continuamos como ata agora, pois os resultados seguirán na mesma liña. Entón, eu penso que é unha oportunidade agora, estamos nas circunstancias de realmente afrontar esta transformación necesaria para cambiar o rumbo e sair desta situación de emerxencia lingüística. Oxalá, entre todas e todos, consigamos esta reactivación e transformación social. Moitas grazas. Ben, imos xa con algún atraso, pero chamamos inmediatamente á mesa a Jocan Casares, que quedará con Ana Iglesias para o primeiro relatorio desta mañá. Sí, vale, sí, quedáramos niso. Fago eu esa pequenísima introducción. Sí. Logo explicaste a metodoloxía e xa empezas coa presentación dos datos. Arranco ca primeira finida de datos. Sí. Empezo xa mentres pongo o PowerPoint, non? Continuamos, entón, porque xa parece que íamos mal de tempo. Tócame seguir a min coa introdución desta primeira mesa, na que simplemente vou comentar, reiterando o que xa apuntaba a presidenta, que efectivamente levamos anos xa con esta idea de dedicar unha edición dos encontros á análise da situación dos equipos e servizos de normalización lingüística. Esta idea xurdía case por unha demanda dos propios integrantes dos equipos e servizos. No Centro de Documentación Sociolingüística do Consello da Cultura Galega, do que son a secretaria, varios dos integrantes son precisamente persoas que traballan tanto nos equipos, nos centros educativos, como nos servizos de normalización lingüística da administración pública. Estas persoas trasladábanos en reiteradas ocasións o malestar ou a frustración que implicaba levar a cabo o día a día do seu traballo, non? Incluso no caso dos equipos, un empeoramento da situación nos últimos tempos. Claro, ante esta reivindicación, pois era necesario afrontar o tema. E, como comentaba tamén a presidenta, queríamos facelo dispoñendo de datos empíricos, porque é tamén o que comentaba antes, non? Con respecto aos datos do IGE, unha cousa é o que percibimos, pero cando queremos, digamos, levar a cabo unha análise sólida, é necesario confirmar esas impresións, non? Entón, como digo, queríamos ter datos. E por iso tamén, quizáis, demorou máis tempo chegar ata hoxe. Por fin, a edición na que xa lle dedicamos os encontros a esta temática. E digo que coincidimos coa valoración do Consello da Cultura Galega de que é momento de pasar a acción, refírome agora ao foro, non? Que xa hai diagnóstico abondo e, efectivamente, temos datos de sobra,
Pero con respecto xusto a esta cuestión da situación dos equipos e dos servizos, curiosamente non hai estudos, sendo uns recursos, uns entes tan importantes no proceso de normalización lingüística, carecemos de investigacións que analicen realmente a súa situación. De feito, aínda agora, para preparar un pouco a introdución, volvín buscar se había algúns traballos sobre esta cuestión, e, bueno, hai algún incluso dos anos 90, cando empezaban a poñerse en marcha, pero parece que non foi un tema, descoñecemos os motivos, que atraese este interese, non, para ser investigado, polo menos que saibamos, non? Entón, neste caso, sí que considerábamos necesario realizar o diagnóstico e hoxe presentaremos os datos que entre todos e todas imos analizar para chegar a unhas conclusións. Nese sentido, que tamén se comentaba antes, de marcar fortalezas e debilidades para poder, de novo, insisto, transformar, non? E aproveitar ese potencial que constitúen todas esas persoas que están traballando neses servizos e equipos. Moi ben. Pois, efectivamente, como di Ana, como constatou a Presidenta xa a semana pasada e hoxe, efectivamente, que non é momento de diagnosticar máis, que esos que conoce, iso é certo, pero para os que traballamos en cuantificación, efectivamente, sorprende que isto non se fixera. Este realmente é o primeiro traballo demoscópico onde se analiza esta situación. Como dixo a Presidenta, foi un éxito moito millor do que agardábamos cando empezamos. Nos partíamos, había que facer dúas enquisas, lóxicamente, son dúas poblacións completamente diferentes. A ambición no SNL era ir á totalidade do universo, obviamente iso é imposible sempre hai algunha persona que está de baixa, que non pode, que está de vacacións, ou que sexa, a hora de facer o cuestionario, pero conseguiuse unha resposta de 53 servizos sobre o universo de 61, que estaba nese momento nesa cifra, e conseguiuse unha resposta de 420 sobre 1287, se non lembro mal de memoria, dos equipos de normalización. O universo son os centros, os centros de ensino públicos, concertados e privados dos niveis de bacharelato, ESO, FP, primaria, infantil. É dicir, en números, eso significa que estamos con erros de torno a 5, un pouco máis no caso dos SNL. Eso quere dicir que esta é a situación, basicamente. É dicir, non hai gran dúbida. É dicir, os problemas que aquí aparecen son os problemas reais que teñen estes dous tipos de dispositivos. No caso dos equipos, buscouse variación tamén, porque as hipóteses decían que iba a haber diferencias entre niveis, entre hábitats, cousas deste tipo. Logo veremos rapidamente isto como é, e vamos a ir pasando a ver os resultados dunha maneira rápida o principal. É dicir, os centros, os servizos, que son cos que empezamos, teñen unha limitación que non aparece na propia enquisa, é o propio universo, que sí que o decimos no informe. É dicir, ten unha implantación irregular e con gran peso en Coruña, e logo hai ausencias en algúns ámbitos. A rede que hai é moi madura e estable. É dicir, isto, que ao mesmo tempo é un dato positivo, significa tamén que tende a ser un sistema estático, que non crece, nin decrece demasiado, non? É dicir, unha cousa que non muda. A maior parte está, xa o sabedes, na administración local, o encaixe moi heteroxéneo. É dicir, algúns están no centro do organigrama ou teñen independencia, é dicir, teñen unha unidade específica, e despois hai moitos que dependen de outras áreas, principalmente cultura e educación, non, que adoitan, xa veremos, nunhas cousas e outras a interactuar cos servicios de normalización. Entón, vemos que non hai un modelo uniforme de integración dos servizos nas súas respectivas institucións, senón o contrario, que hai moita diversidade, o cal igual xa é unha carencia.
Ademais, podemos observar no gráfico as dúas barras de abaixo, máis do 50% dos servizos non teñen área propia. E isto pode ser un indicador do seu grau de visibilidade e do seu grau de autonomía, que, por suposto, vai acabar afectando a súa capacidade operativa. Entón, esta é a primeira radiografía da situación dos servizos nas institucións que lles corresponden. Ben, presentan unha antigüedade elevada, casi 25 anos de media, 2/3 con máis de 20 anos en funcionamento. Igual que o que dicimos antes, isto que significa? Efectivamente que o sistema non incorpora apenas casos. Son en xeral estables, é dicir, así un 25, un de cada 5, un 20% sufriu interrupcións. Cando hai interrupcións, adoitan ser longas, hasta 3 anos de media, e normalmente teñen que ver con procesos de administración, pois a ausencia dun funcionario, organización de procesos selectivos e cousas deste tipo. No que ten que ver co financiamento, a metade, máis ou menos, non ten unha partida propia, non ten ningún tipo de partida, e os que si teñen distinguimos entre exclusivas ou vinculadas. É dicir, hai bastantes asimetrías, hai rangos grandes na partida vinculada ao orzamento medio. Tamén é certo que non se distingue se estas partidas recollen o capítulo 1 ou non, entonces, obviamente, nas máis pequenas non o fan, porque é dicir, nas vinculadas, algúns dicen que teñen un orzamento de 1.000 euros, enténdese que debe ser gasto, gasto corrente ou inversión, pero non capítulo de 1. En calquer caso, a mediana sitúase en 22.000 euros, é dicir, iso é que a mitade ou máis teñen eso ou menos, é dicir, son orzamentos pequenos. Na partida exclusiva cambia e crece moito, estamos cunha media de 200.000 euros, pero claro, isto tamén é o mismo, é dicir, tes un rango de 2.200 euros a 1,2 millóns, claro que aí estarán os grandes servicios, das diputacións ou estas cousas, a mediana, outra vez, temos unha mediana de 30.000, iso quer dicir que a mitade, polo menos a mitade, ten 30.000 euros ou menos, é dicir, en xeral, son servicios modestos, un pouco de capacidade de intervención. E sí que se pode destacar, que creo que está na gráfica, a procedencia de axudas exteriores, é dicir, que o 62% recibe da Xunta algún tipo de ingreso e o 50% de dotación. Nestes datos vemos que, por unha parte, o que é unha fortaleza, que é a estabilidade dos servizos, que o é, sen dúbida, tamén implica unha certa debilidade polo que comentaba Jocan, de que non hai creación de novos servizos. E, polo tanto, podemos dicir que estamos nunha situación de estancamento nese sentido. E despois, con respecto ao orzamento, este é un dos primeiros obstáculos que provoca o que comentaba antes da falta de planificación, que case a metade dos servizos non conte con orzamento propio, pois, lóxicamente, impide unha planificación. Vemos, por outra parte, como comentaba, que a procedencia da dotación económica, en moitos casos, provén ou ben da Xunta ou ben das deputacións provinciais, o cal, de alguna maneira, tamén é unha debilidade porque crea unha dependencia enorme dos servizos do sistema de subvencións e que, de novo, dificulta a planificación. Pois a subvención hai que pedila cando saen as convocatorias, provoca tamén un aumento de carga burocrática, que é unha das cuestións que sairá tamén máis adiante, todo o que implica verse nesta obriga de ter que solicitar anualmente as respectivas subvencións. Ben, antes de nada, o informe está subido á rede xa desde esta mañá, se calquera quere, son moitos datos, poden consultalo no teléfono se queren neste momento incluso. Co que ten que ver cos recursos humanos, falamos de equipos, xa o sabredes, equipos moi reducidos, 3/4 partes unipersonais,
a media de casi unha persona de media, teñen moita experiencia, os 17 anos de media, 20 de moda, é dicir, o posto máis frecuente son 20 anos, están moi cualificados, son prácticamente todos do grupo A ou A1 ou A2, 3 de cada 4, casi non hai personal administrativo, isto tamén é certo, son maior parte filólogos, isto é a formación que teñen a maioría. Neste caso vemos claramente dúas fortalezas, que a gran experiencia dos integrantes, dos responsables dos servizos, e tamén a súa alta capacitación, non? A gran maioría teñen eses estudos universitarios, e isto é positivo sen dúbida, pero estas dúas fortalezas vense limitadas pola reducción de persoal, non? Porque estamos a falar de estruturas unipersoais na súa maioría, de forma que todo o traballo recae nunha única persoa que, ademais, vaya redundancia, traballa en soidade, non? De aí a necesaria coordinación con outros servizos, etcétera, que tamén iremos vendo máis adiante. Despois, con respecto á formación, efectivamente, o 76% son licenciados ou licenciadas ou pertencen ao grao en Filoloxía Galega, o cal tamén poderíamos debater se é a formación ideal, non? Porque podíamos pensar que falta formación en canto á xestión de servizos sociais, non? Isto casi que o deixo aí sobre a mesa para tratar na seguinte mesa, non? Que é unha mesa xa máis de debate na que se afondará sobre cuestións desde unha perspectiva máis cualitativa, non? Os datos son estes. Entón, que conste que quizáis esta formación que digo a que poden carecer os integrantes dos servizos poderíase completar con formación continua, non? Posterior. E, de feito, verémoslo a continuación, que é outra das fortalezas dos servizos. Entón, os propios integrantes, logo na mesa, falaránnos tamén sobre isto. Sí, hai un dato aquí que non mencionamos, que tamén o comentamos ti, Maseu, que a mí polo menos me sorprendeu, que é prácticamente a metade, non? Temos na tarta esa pequena de abaixo, o 55% dice que consolidou o seu posto a beiro da última regulación esa, o cal tamén indica, bueno, en fin, probablemente que hasta aí relativamente pouco a situación non era todo desexable laboralmente para moitas destas persoas. En relación coa formación continua, como apuntaba Ana, 2/3 teñena presente no seu servizo e con unha periodicidade sobre todo anual. Outro aspecto que comentamos aquí tamén ten que ver cos instrumentos que teñen para traballar, o marxen da memoria de actividades, que, bueno, podería parecer unha cousa bastante básica, o seguinte instrumento máis frecuente, realmente o único que acada certa relevancia, é algún tipo de norma de usos lingüísticos, pois ordenanzas ou regulacións, dependendo un pouco do servizo. E aquí volvo a insistir, desculpade, pero é unha das características que atravesa todo o traballo dos servizos, non? Observamos no gráfico unha carencia importante canto á planificación, porque só un 11% sinala que dispón dun plan xeral ou outros documentos de planificación, non? Entón, esta é unha das conclusións, penso, deste traballo, non? Esa carencia en canto á planificación e incluso en canto a respaldo normativo. Tamén é moi escasa, como vemos, a presenza de consellos sociais, e este precisamente é o espazo pensado para incorporar a participación cidadá e o diálogo social. Polo tanto, tamén é unha cuestión que compre analizar e posiblemente mellorar, non? É unha debilidade importante no ámbito da gobernabilidade participativa. Ben, pois no seguinte datos que queremos chamar a atención é o que fan, non? É dicir, pois a
cuarta parte do tempo están concentrados en tarefas de asesoramento lingüístico, traducción e cousas destas. Unha quinta parte é para a dinamización, e o resto hai unha carga polo menos importante de xestión xeral e administrativa que ven a ser casi un 40% do tempo. Dicimos no informe que a carga burocrática é relevante. No que ten que ver cos ámbitos de dinamización, que dixemos unha quinta parte do tempo, onde se concentran principalmente en lecer mocidade e familia. Aí un pouco onde hai coincidencia. Ningún dos outros ámbitos concentra, quizás o das TIC, un de cada tres fai algo, pero o resto de ámbitos non concentra xa maiorías. Entón vemos como, efectivamente, o principal labor dos equipos segue sendo a asesoría lingüística. E aquí entronco tamén incluso coas palabras da presidenta no inicio, non? Isto era comprensible cando se puseron en marcha os servizos, porque a principal función que tiñan daquela, non? Nos anos 90, era galeguizar as institucións ás que pertencían. Pero entendemos que co obxectivo de superar esa fase e avanzar na liña de converterse en axentes de dinamización e normalización lingüística. En cambio, polos datos, parece que isto non acaba de ser así, non? E que os servizos seguen instalados neses labores principalmente de asesoramento lingüístico. Con respecto á dinamización, que penso que debería ser o principal labor, non? Está únicamente no 20%, superado con creces, como comentaba Jocan, por eses labores de xestión esa carga burocrática da que falábamos tamén antes. E dentro dese 20% de dinamización é importante quedarnos co dato de que destacan estes tres ámbitos, lecer, mocidade e familia, porque nas seguintes diapositivas, nos seguintes datos, imos volver sobre esta análise de como estes ámbitos. Ben, o que ten que ver cas alianzas, a colaboración interna funciona, polo menos parece ser relativamente ben, o 80% di que ten colaboración con outros departamentos, moi centrado outra vez en cultura, non? Hai unha colaboración estreita, non? É dicir, tamén hai outra cuestión que medimos que ten que ver con si fan cousas que supostamente ou eles perciben que non corresponden a xente que respondeu o cuestionario, ven a ser un terzo. Polo outro lado, 2 terzos non teñen inxerencias, un terzo, un pouco máis dun terzo, ten non inxerencias, sino atribucións que en teoría ou eles entenden que non lle corresponden. Outra vez, vemos aí cultura, administración en xeral, ou sea, burocracia, algo de educación, e 6 de cada 10 deste grupo, deste terzo que ten, xa cousas de calquera outro tipo, non relacionadas cas anteriores. Aí hai de todo, pois de innovación, igualdade, cousas de todo tipo. No que ten que ver ca rede, a RDL, hai alta adhesión, é dicir, 2 de cada 3 están aí, pero baixa implicación. Non se lles ve moi contentos nin implicados na planificación e a eficiencia. Non percíbese isto como baixo. Entón, nese primeiro gráfico de barras, aparece unha das contradicións ás que me refería antes, non? Recordamos que os ámbitos nos que máis se interviña no que é o labor de dinamización era lecer, familia e mocidade. En cambio, vemos como hai pouca colaboración, por exemplo, con entidades xuvenís ou entidades veciñais, non? Que parece que pode entrar en contradición co dato anterior. Isto, de todas maneiras, insisto, é algo que hai que analizar desde un punto de vista máis cualitativo. Tamén quería destacar dese gráfico a colaboración con outros servizos de normalización lingüística, porque neste caso eu diría que sí que é alta, un 45%, non? Non vexo ben desde aquí. Sí. Sí, un 45%. Case a metade, por suposto, é mellorable, moi mellorable, pero a metade dos servizos sí que sinalan esa colaboración con outros servizos. Aquí, quizáis,
pode ter moito que ver o labor da Coordinadora de Traballadores e Traballadores pola Normalización Lingüística, non? Está claro, este organismo, esta asociación, que xorde desde abaixo, non? Desde o nivel micro, e que está funcionando seguramente para que iso si sexa así, non? Con respecto á rede de dinamización lingüística, hai claramente un desequilibrio entre o que é a adhesión a esa rede, porque o 70% dos servizos indican que sí pertencen á rede. Pero, en cambio, como digo, iso despois non se traduce nunha implicación, porque o 68% manifestan que non participan activamente na rede de dinamización da lingua. Polo tanto, hai moita adhesión, pero pouca participación activa e pouca implicación. E isto entronca tamén coa valoración que outorgan a rede, non? Temos en eficiencia un 2,5 sobre 5, polo tanto, por debaixo do aprobado, o cal indica unha visión bastante crítica por parte dos servizos con respecto a como está funcionando a rede e a se a rede está conseguindo cumprir os obxectivos ou non, non? Vemos que desde os servizos hai esa consideración de que non, claramente. E incluso a hora de valorar a pertinencia, é dicir, se a rede ten que existir ou non, a puntuación eu diría que tamén é baixa, é un 3, un nivel aprobado, digamos, non? Sobre 5. Entón, podemos deducir desa valoración que tal como está funcionando a rede, pois non se considera adecuado. Só un apunte relacionado ca colaboración externa, que xa comentamos tamén, que está relativamente alta, outra vez temos a cultura aí como un foco clave, pero logo están os concellos, ou, quero dicir, os equipos de dinamización lingüística, témolos aí, dicir, ao final veremos tamén cal é a relación recíproca desde o outro lado, pero sí que vemos unha relación intensa entre os dous dispositivos, polo menos neste indicador. Sí, de feito, é a primeira escollida. Efectivamente, con referencia ao que a satisfacción, isto é subxetivo, pero servenos para ver onde ven eles como ven o seu traballo día a día e os resultados do traballo. Están satisfeitos, sobre todo, ca súa categoría profesional, ca súa formación, co espazo onde desenvolven o seu traballo, a capacidade de iniciativa que teñen, as tarefas. As que se puntúan máis abaixo son aquelas cousas que, como veremos, se repiten, que non lles gustan ou que ven como debilidades, que ten que ver con burocracia, ca valoración do propio servicio fora da institución, isto tamén é moi relevante, e co orzamento, o cal tampouco sorprende vista dos resultados da análise que fixemos dos propios orzamentos. En canto aos resultados, vese unha satisfacción relativamente alta, tampouco estamos falando de 4,5 ni nada, no 3,4 nunha escala de 1 a 5, pero bueno, as máis altas están relacionadas ca mocidade, co que fan ca mocidade, co coñecemento dentro da institución, outra vez esta valoración positiva do que sucede dentro. Despois da mocidade hai certa satisfacción tamén no que fan relacionado cas familias e a infancia. Hai unha valoración global tamén positiva dos resultados, é dicir, o 3,27, iso, bueno, está por encima do aprobado claramente. Donde se ve peor resultado no propio personal da entidade e no sector, bueno, socioeconómico ou empresarial ou como se quera chamar. Aquí aparece na táboa superior xa de forma moi clara o que xa nos referimos antes da dotación económica, non? Marchou unha pena o secretario xeral de Lingua, pero el mesmo xa adiantou que sabía que isto ia aparecer, non? Polo tanto, claramente, son coñecedores desta situación, non?
porque el mesmo dixo, e efectivamente é o ítem peor valorado, non? O orzamento asignado ao servizo. E despois desa táboa quería comentar tamén a diferenza entre a valoración do servizo dentro da institución, que é o segundo ítem, empezando por abaixo da táboa, e a valoración do servizo dentro da institución, que, como vemos, sobe en puntuación. É dicir, é mellor valorado e, de feito, aparece como segundo ítem valorado na táboa de abaixo. Polo tanto, vemos unha diferenza entre a valoración do servizo dentro e a valoración do servizo fora, no sentido de que se valora moito peor o efecto ou o traballo do servizo fora da institución. Entón, neste sentido, temos que extraer a conclusión de que os servizos senten que non acaban de ter o impacto social máis alá da institución, non? Saindo das paredes da institución que se pretendía. E isto, claramente, é unha carencia sobre a que haberá que reflexionar. Moi ben. É dicir, tratamos de medir tamén algún tipo con un indicador de eficiencia, como percibían aquelas cousas que fan, cales teñen millores resultados e cales teñen peores resultados. Isto non é fácil de medir, pero, bueno, se utilizou unha pregunta aberta, se recodificou despois. Vamos a ver un poquinho como ven, non? É dicir, a cuestión é que se ve como moi eficiente o que máis puntúa outra vez as tarefas de asesoramento e tal, como, digamos, isto entenden que polo menos é a actividade que máis, non é consenso, porque é un 15%, pero a que máis alta puntúa, dicir, máis servizos dicen que é o que máis eficientemente fan, pero despois está a formación, despois está a colaboración, é dicir, non vemos aí unha cousa clara, nada que une consensos, pero cando se lles pide que falen do que funciona peor, do que é menos eficiente, bueno, pois tamén aí atopamos un grupo de respostas que poderíamos englobar neso que chamamos actividades esporádicas e xenéricas dirixidas a un colectivo amplo, as relacionadas co sector comercial, pero xa con respostas baixísimas e unha incidencia alta da ausencia de non resposta. A ver se me entende ben que podemos concluir un pouco desto sin que parezca un reproche. Pero esta falta de consenso, falta de resposta, podería pensarse que no fondo que hai unha ausencia de métricas, de avaliación sistemática, de capacidade de saber que realmente o que funciona ben e o que non funciona ben. Isto creo que é importante destacarlo. Se estuvera claro aquilo que funciona, aquí aparecería destacadamente. Se estuvera claro aquilo que non se debe facer, tamén estaría claramente aquí representado. E isto non me parece. Entón, unha conclusión relevante, a marxe do que se pode decir de que o instrumento non mide ben, a marxe deso, unha conclusión relevante é esta que digo. Claro, entronca un pouco co que levamos comentado, non? Por unha parte, esa falta de planificación, pero tamén falta, se se quere, de avaliación ou de seguimento do que se leva a cabo, non? Por falar un pouco tamén en positivo, penso que é importante destacar ese primeiro ítem, non? Que se aunou baixo esa etiqueta de actividades esporádicas e xenéricas dirixidas a un colectivo amplo, que é a que sae valorada como menos eficiente con bastante diferenza, un 9,4, mentres todo o resto aparecen con 5 ou inferior a 5, non? Entón, penso que poderíamos sacar a conclusión de que é mellor canalizar as actividades a públicos moi concretos, actividades focalizadas a temáticas concretas, non? Porque parece que, cando son xenéricas, sen un perfil destinatario en concreto, son valoradas como menos eficientes. Moi ben. É dicir, agora, medido de outras maneiras, fortalezas, amenazas, cousas hai que mellorar, siguen redundando un pouco nos mesmos problemas, por non aburrir. Que é o que se ve do positivo? Pois estabilidade, proximidade
ca cidadanía, bastantes preguntas que tampouco acadan grandes consensos, pero as debilidades sí que están claras. Orzamento insuficiente, falta de valoración institucional, enténdese que seguramente relacionado co que comentábamos antes, déficit de persoal, indefinición de funcións, millorable, o mismo. Cal é a prioridade? Aumentar a dotación orzamentaria, tamén apuntes de que mellorar o seguimento político, a planificación relevante, mellorar a colaboración interinstitucional. Curiosamente, o incremento de persoal non aparece, aparece, pero nun segundo plano. Claro, de novo o tema do orzamento está clarísimo aquí, non? É algo, como vede, redundante. É a primeira debilidade que se destaca e tamén o primeiro aspecto que compre mellorar, co cal non hai dúbida nese sentido. Efectivamente, estas fortalezas, debilidades, aspectos de mellora coinciden bastante co que levamos dito, pero eu sinalaría ou preguntaría case, non? Se non hai algunha pequena contradición, por exemplo, a segunda fortaleza é a proximidade á cidadanía, e a min isto, pero casi o lanzo como unha pregunta, faime cuestionarme se non entra en contradición coa escasa satisfacción que víamos antes con respecto ao traballo fora da entidade. Pregunto, quizáis para logo tratar na mesa. Ou incluso tamén se destaca como, neste caso, a terceira fortaleza, a capacidade de colaboración institucional, interna e externa, e tamén podería entrar en contradición co que comentamos antes, non? Entón, bueno, son cuestións que xa, insisto, hai que quizáis analizar desde un punto de vista máis cualitativo a partir dos datos. Ben, isto é o esencial dos servizos, como tamén estudamos os equipos de Dinamización de Lingua Galega, pasamos ahora tamén brevemente, hai máis datos que se poden consultar no informe, se fose de interese, como dice Ana, se podería profundizar en análisis se alguén tuvese curiosidade ou sentise que fose necesario para desenvolver o seu labor. Ben, que pasa cos equipos? Bueno, son, en xeral, reducidos, participan de media 6 docentes con bastante estabilidade, algo bastante transversal, algunha outra persoa, PAS, ou xente de outras categorías, e a distribución do alumnado é moi dispersa, con algúns pequenos casos que levan bastante a media non a consideramos un dato relevante nese sentido, outra vez se falamos de medianas, estábamos en 6 estudantes, ou xa, dicir, a mitade teñen 6 estudantes ou menos, ou a modo de 2, é dicir, o equipo máis frecuente ten 2 rapaces. Nas medias elévansenos porque hai algúns centros onde teñen unha afluencia masiva, tamén que temos claro se entendeu ben, e en algún caso poñen a todo o centro, en fin, quedaríame con isto, non? É dicir, 6 profesores, 6 alumnos. A coordinación recae maiormente en alguén de lingua ou literatura galega, e os motivos son principalmente ideolóxicos ou de compromiso, é dicir, fano por amor á lingua, non? A experiencia é alta, 6 anos de media, pero cunha moda de 2, o que combina perfis veteranos con incorporacións máis recente. Só unha cuarta parte recibiu formación específica para desenvolver, isto sí que contrasta claramente co perfil dos servizos. Tamén é certo que uns son profes, non son expertos nesto, non? Os outros se supón que sí que son expertos. Entonces, pero bueno, é relevante, non? Son 25, é dicir que 3 de cada 4 non teñen. O dato máis relevante, que se vai a repetir neste estudo tamén, igual que no outro tiñamos ese problema de orzamento, é que claramente hai un desaxuste entre horas asignadas e o tempo que realmente traballa, que é máis do dobre. Solo se explica por ese compromiso, porque a verdade é altamente sorprendente que alguén lle paguen por facer algo durante unha hora e que lle dedique casi 4. Pero isto é a realidade, non? O sea, a media está en 1,6, as reais en 3,9. A moda de 1 e 2, é dicir, o dobre ou máis do dobre do tempo que teñen asignado. Neste sentido, penso que é moi importante destacar ese escaso
esa cifra escasa de formación específica, precisamente en relación co que dicía Jocan. Se non son persoas formadas especialmente para ese traballo, aínda máis necesitarían unha formación específica unha vez que asumen ese posto, digamos, non? Ademais, parece unha debilidade relativamente fácil de mellorar, non? Porque simplemente que os CFRs ofrezan esta formación e potencien incluso, non? Como en determinadas ocasións sabemos que os CFRs potencian que nos apuntemos a cursos de TIL, por exemplo, non? Bueno, pois que se potencie isto, incluso eu diría con certa periodicidade, non? Porque, como vemos tamén, neste caso, a experiencia dos coordinadores e coordinadoras dos equipos é bastante variable. Temos veteranos e temos novatos, digamos, non? Entón, con respecto á formación, para min é un dato realmente que compre destacar. E despois, o tema da materia que imparten as coordinacións dos equipos, a verdade é que a min polo menos sí que me sorprendeu. Pensei que ia haber aínda máis presenza de materia de lingua e literatura galega, porque ademais aí o que pusemos 44% foi a media, pero hai unha diferenza neste caso moi importante entre os centros públicos e os concertados. Nos públicos, coordinadores e coordinadoras de galego, da materia de lingua e literatura galega nos equipos, baixa a un 37%, e nos concertados sobe a un 85%. Entón, eu diría que hai unha debilidade no caso dos concertados, e que, en cambio, no caso dos públicos, sí que hai moita diversidade de materias. E, por último, o que comentaba Jocan, o tema das horas asignadas e reais. Isto é algo que vai atravesar todos os datos que imos presentar a continuación e que ten que ver co que falábamos tamén ao principio do voluntarismo que choca coa falta de recursos, coa falta de planificación, etc., e que deixa en evidencia que estamos desaproveitando un potencial enorme en canto a recursos humanos, a persoas implicadas e comprometidas. Así é, Ana. É dicir, en canto a variación, que Ana apuntou un dato moi interesante e relevante, é dicir, ao final, darílles unhas notas sobre que o que foi o principal, pero xa se adianto que tampouco hai tanta. No que ten que ver co financiamento, o 68% dispón de orzamento propio, casi sempre sustentadas en axudas específicas para os proxectos do fomento do galego, 93%. Menor medida de fondos propios. As contías son baixas, unha media de 660 euros tamén, porque hai 3 ou 4 centros que sí que teñen un orzamento alto, pero o habitual é tener 500 euros. Isto é a súa dotación. Hai estabilidade, non sube nin baixa, levan anos con esas dotacións. Claro, aquí o problema parece a cantidade en si mesma, non? Porque con 600 e pico euros pouco se pode facer, é máis case o traballo que dá de xustificalos que realmente o que che permite levar a cabo esa cantidade, non? Penso que tamén compre destacar que este orzamento escaso procede na súa maioría das axudas dos proxectos de fomento do uso do galego, non? Polo tanto, aquí vemos, igual que ocorría cos servizos, esa dependencia das axudas, non? Que implica a solicitude, como veremos máis adiante tamén, ata que sabes se che conceden ou non e sabes que cantidade che conceden, por suposto, é unha limitación importantísima a hora de intentar calquera tipo de planificación, etc. Ben, tratouse de medir tamén subxectivamente cal é o clima sociolingüístico que perciben estas persoas que se dedican a coordinar os equipos no seu centro. É dicir, o cumprimento do PLC cúmplese na maioría dos casos, un 60%, pero un 37%
57% di que non se cumpre a favor do castelán. Aquí tamén hai unha cuestión de variación entre as poucas que atopamos, obviamente relacionada co hábitat. Outras impresións da situación sociolingüística, bueno, en fin, casi non hai nin que comentalos, non? É dicir, perciben que baixa o uso do galego entre o alumnado e que os rapaces teñen cada vez máis presuicios que a lingua. Os datos falan por si mesmos. En todo caso, só engadir que non me parece desprezable ese 38% de coordinadores e coordinadoras dos equipos que sí que declaran que se usa máis o castelán do que está establecido no proxecto lingüístico do centro. Vamos, penso que é un nivel de incumprimento importante, claro, a favor do castelán. No que fan, pediuxilles que nos dixeran que o que adoitan facer, que é o que fan de maneira máis asidua, é unha actividade relacionada sobre todo con conmemoracións culturais e efemérides, festas tradicionais, xa en menor medida obradoiros, actividades de lectura, concursos e certames, isto xa aparecerá varias veces a cuestión dos concursos, produción e difusión de materiais. Pregúntase logo especificamente que efemérides fan, e hai 4 ou 5 que fan todos, prácticamente todos, que o Día das Letras, o Día de Rosalía, o Samaín, o Magosto, o Entroido, é dicir, obviamente hai unha intensidade alta dentro da súa actividade, do tempo que dedican a conmemorar estas cousas. Igual que no caso dos servizos aparecía recorrentemente esa función de asesoramento lingüístico, aquí tamén aparece recorrentemente, verémoslo tamén a continuación, o tema das conmemoracións, festas, efemérides. Isto é un tema polémico, non? Porque temos que preguntarnos se isto é o máis adecuado. Tamén lanzo como unha pregunta que me consta que vai sair na primeira mesa da tarde, porque dedicamos a tarde os equipos e o resto da mañá os servizos. Nese sentido, esta é a realidade, esa celebración de efemérides ata 70 e pico % ata chegar o Entroido, non? E podemos debater sobre incluso todo o que implica esas efemérides en concreto, non? Que connotacións vinculadas á lingua galega implica que o alumnado asocie a lingua galega con estas efemérides en concreto, non? Quero dicir, estes son os números, pero penso que destes números en concreto hai moito que debater desde un punto de vista cualitativo e por iso queda para a mesa. Simplemente quería destacar o dato de que as efemérides de maior contido social, como é o 8M e o 25N, vedes aí 8M 10,6, 25N 8,4, a parte desta menor representación, tamén saiu que se celebraba máis en centros urbanos e centros de secundaria, eso é bacharelato e formación profesional. Efectivamente, a variación destas cousas pequenas non a describimos, pero pode ser interesante para aquelas persoas que traballan xa directamente no ámbito, está todo recollido no informe. En canto ás alianzas, a colaboración, cara adentro destaca a biblioteca de maneira clara, e a transversalidade, lingua, música, e máis abaixo, de maneira claramente en contraste, actividades relacionadas ou departamentos relacionados cas ciencias. Isto vese un contraste claro. Cara fora, volvemos a topar esa alianza clara cas entidades culturais, é dicir, isto é unha constante desta relación entre cultura, entendo que tecido asociativo, sobre todo, e os equipos, igual que pasaba cos servizos, e despois é interesante aí a relación cos concellos e co SNL dos concellos. O SNL aí aparece como un 30%, pero hai que recordar que a inmensa maioría de concellos non teñen SNL. Entonces, quero dicir, a relación co concello e co SNL é unha destas cousas que atopamos de capilaridade entre os dous dispositivos e que é unha das conclusións do traballo. Dentro dos centros educativos é interesante destacar ese dato bastante
bastante alto de colaboración con todos os departamentos, porque indica unha transversalidade, polo tanto, é mellorable, por suposto, pero podía ser unha fortaleza. De novo, aínda que, como dijo Can, non encontramos moita diferenza por titularidade dos centros, este é un caso no que sí hai certa marxe, porque no caso dos públicos é un 93%, e no caso dos concertados un 78%, polo tanto, hai unha diferenza relevante. E despois, gustaríame destacar tamén a colaboración con outros equipos de dinamización da lingua galega, que, como vedes, está no terceiro lugar, empezando por abaixo, con 31%, que é un dato que, en cambio, eu marcaría como unha debilidade, porque é que contrasta, ademais, coa colaboración entre os servizos, entre eles, que era máis alta, non? Neste caso, claro, aquí sí que falta unha coordinadora que, como sabedes, houbo no seu momento, pero que finalizou, chegou a súa fin, que tamén surdirá desde abaixo, e que quizáis por iso tamén non se puido manter, pero sí que é interesante esta menor colaboración entre equipos. Ben, volveuse tratar de medir, outra vez, en términos de eficiencia, a actividade, é dicir, aquelas cousas que creen que funcionan e aquelas que non, e aquí volvemos a topar unha situación similar, ou eu creo que peor, que no caso dos servizos, non? É dicir, actividades máis eficientes, tes un 22% de resposta de celebracións, festividades e tal, pero logo nas menos eficientes, pois tamén está entre as máis altas. Actividades lúdicas dinámicas, sí, que pode parecer, pero, por exemplo, concursos, actividades, certames, tal, pois un 10% considera que eso funciona moi ben, un 15% que eso funciona moi mal. Outra vez, a ausencia de resposta. Logo se piden exemplos concretos, non están recollidos aquí, e a ausencia de resposta ainda é moitísimo máis alta. Volvemos outra vez, sin ánimo de afearlle a nadie o traballo, pero dá a sensación, outra vez, dun problema claro de métricas. É dicir, isto non se mide, ou nin se mide, non se fai dunha maneira sistemática, non hai unha clara idea do que hai que facer ou do que funciona, non? É dicir, isto é o que eu concluiría principalmente destes resultados. Si, e nin sequera actividades que tiveron e teñen moita difusión nas redes, por exemplo, ou que teñen moita visibilidade, logo aquí non aparecen de forma clara, aparecen algo, pero non de forma mayoritaria, ni moitísimo menos, non? Como exemplos. Estas preguntas, reparemos en que son preguntas abertas, non? É dicir, que non lles dábamos unha batería e tiñan que escoller, senón que era unha pregunta que tipo de actividades consideran máis eficientes. E, por favor, indica algún exemplo delas, non? Insisto nesta forma de preguntar, porque creo que aínda pon máis en evidencia que non hai esa, non sei, conciencia ou... Tamén poderíamos sempre tamén decir que o instrumento, bueno, pois que é un pouquiño que coloca nun brete a esa persona, pero se estuvera claro, non sairía. Claro non está. E por iso destacamos tamén o alto índice de falta de resposta, de ausencia de resposta, sobre todo cando se lle pedían os exemplos concretos. Entón, se estivesen, eso, o que dicimos, non? Claramente, pois, aparecerían. E logo, insisto, ainda que xa o comentou Jocan, esa diferenza de que o tema das festividades, e enlazo co que dicía antes de que é algo polémico, aparece como a máis eficiente e como a menos eficiente. Entón, aquí entendo que temos que barallar toda unha serie de causas desta contradición, non? Desde que hai coordinacións de equipo máis críticas, o mellor, ou que tamén pode depender de como se levan a cabo esa celebración, esas celebracións, non? Do enfoque que cada equipo lle dá, porque claro, é que é algo moi xenérico, celebración, pero logo, a hora de materializar esas celebracións, pois podense dotar de maior carga, se queremos, sociolingüística ou normalizadora ou menor. Entón, supoñemos que debaixo desa contradición están funcionando todo ese tipo de causas. Insisto en que isto xa o temos que debater desde puntos de vista máis cualitativos ou con
máis específicos. Estupendo. O mismo, tratouselles de pedirses que avaliaran un pouco pois as cousas máis positivas, os puntos fortes e débiles, e, bueno, salen xa as cousas que podíamos esperar da propia análise. Son problemas estruturais, o principal ten que ver ca asignación horaria, carga de traballo e limitación de tempo, falta de implicación da comunidade, a situación sociolingüística, claro, tamén depende un pouco de onde se sitúe o centro, é un problema importante. Xa non tan importante o tema do orzamento, curiosamente, aquí non é o principal sin duda ten que ver con esa alta asignación de tarefas para o pouco tempo que poden facer. As cousas que ven boas, sobre todo cara adentro, pois aqueles que están no equipo, a colaboración dentro do centro, tamén a creatividade, e logo xa, pois moito máis abaixo, cuestións como os recursos propios, a comunidade de fora, a acollida das actividades. De novo, esta pregunta era aberta, polo tanto, cada quen escribía o que consideraba, non era unha batería na que tivesen que escoller, e por iso aínda é máis destacable que o primeiro que apareza sexa ese tempo e carga de traballo como unha debilidade, e que pon en evidencia de novo que o traballo ou o resultado depende en gran parte dese voluntarismo e dun esforzo persoal e desa implicación, non? E isto redunda en que temos ese potencial que estamos desaproveitando, non? Por esta falta, neste caso, incluso de asignación de horas e de recursos, etc. Paréceme importante destacar que cando se pregunta de maneira aberta, a falta de formación aparece bastante abaixo. Vedes no gráfico este de puntos febles que é o terceiro ítem empezando por abaixo. Entón, cando se lles pregunta de maneira pechada por si teñen formación específica, a resposta é que non teñen formación específica, pero logo non parece algo que estea na mente como para reivindicar a súa necesidade, non? Por iso insisto en que neste caso parece necesario que a oferta de formación específica xurda, por dicilo así, desde arriba, sen ir máis longe dos CFRs, vamos, porque parece claro que hai esa necesidade, pero ao mesmo tempo non se percibe que sexa algo que estea moi presente a hora de formular as reivindicacións ou as debilidades, non? Os aspectos peor valorados claramente están centrados, polo tanto, nas condicións do traballo. Os tres aspectos con menor nivel de satisfacción son claros: retribución económica, carga burocrática e asignación horaria. Ben, medido de outra maneira, sobre o grado de satisfacción, isto xa como dixo Ana en preguntas pechadas, pódese resumir que basicamente se ve certa satisfacción cara adentro, outra vez, insatisfacción na burocracia e na asignación horaria, que claramente volven a destacar por abaixo, tamén a retribución, pero, bueno, ten garda relación ao final co esforzo que lle tens que dedicar para o que che reconocen. E no que hai que mellorar, pois volvemos ao mismo, non? Destacando unha cousa específica, pero que é moi importante, que é a anticipación das axudas, porque está nun número claramente alto, onde é obvio que hai consenso, un 4,23, é que prácticamente todo o mundo ve isto como a cuestión principal. Xa non é tanto o orzamento que está despois, como que esas axudas cheguen en tempo. Despois o resto ten xa menos valor, é dicir, está en puntos máis baixos, a colaboración ou a potenciación do labor transversal. Esta reivindicación da anticipación das axudas está moi relacionada de novo co tema da planificación. Se non coñeces previamente a cantidade que che van conceder e ademais logo dancha tarde,
moitas veces cando o curso está casi no período final, pois, lóxicamente, non é posible unha planificación, non? Entón, as conclusións, no caso dos equipos, son moi claras, destacaríamos tres principais carencias. O tema da asignación horaria, a diferenza tan importante entre as horas asignadas e as horas realmente dedicadas, case o dobre, que implica ese voluntarismo, a falta de formación específica, e aquí insisto en que sí que hai unha diferenza con respecto aos servizos, e o orzamento escaso e dependente das axudas dos proxectos de fomento do galego, que ademais funcionan desta maneira, chegando tardíamente, comunicando incluso tardíamente cal é a cantidade da que se vai dispoñer, etc. Ben, só un apunte dun par de minutos da variación. A Ana apuntou un par de cuestións relevantes. En xeral, as 4 variables que se utilizaron para cruzar, que era provincia, titularidade, hábitat e nivel de ensino, en xeral amosan un sistema relativamente estable cunha variación moderada. Que significa? Que comparten problemas, dicir, non hai grandes diferencias, inda así a titularidade, digamos que sería o eixe que máis contrasta. Nos centros públicos adoita haber máis horas recoñecidas e efectivamente dedicadas, tamén teñen maior disponibilidade de orzamento e hai máis heteroxeneidade no perfil, como apuntou xa a Ana. Pola contra, na privada e concertada, a coordinación sempre, ou case sempre, recae no docente de lingua galega, que ademais acumula máis anos de experiencia, é dicir, unha vez que empeza, continúa durante moitos anos, pero ten menos tempo de dedicación e menos recursos para facer o seu traballo. O hábitat, como influye? Bueno, o PLC se incumple máis canto máis urbano é o hábitat, lóxicamente, por un maior uso de castelán. O nivel, detéctase algo máis de carga horaria nas segundas etapas, tanto no tempo asignado como que realmente fan o hai. Tamén peor cumprimento do PLC, tamén peor satisfacción fronte á primaria, donde, bueno, parece que teñen un ambiente, bueno, están un pouco máis contentos cos resultados. Por provincia hai matices, pero eu directamente os desrexeitaría, creo que aí non compre nin mencionalos. Na maior parte, en todo o traballo, se fixeron probas de significancia para ver se había diferencias ou non por estas variables. E na maior parte dos cruzamentos as diferencias debense ao azar. Iso quer dicir, que se alguén ten interese en ler o informe solo onde aparezca un cruzamento, é que había diferencia. O feito de que en moitos casos non aparezca significa que a tese de que o sistema é estable é certa. Por poñer en relación un co outro, ao final, en que teñen en común? Funcionan os dous con recursos limitados, depende moito do compromiso personal, colaboran moi ben coa cultura, bastante ben un co outro, esenes equipos. Eu creo que isto é importante. As prioridades son tamén bastante similares, se necesitan máis orzamento, mellor coordinación e tratar de reforzar a transversalidade. Eu xa solo para rematar quixera apuntar que nesa liña que a presidenta dixo na súa presentación de tratar de pasar a acción, esta institución xa a semana pasada ca presentación do documento que recolle as conclusións do Foro Un País pola súa lingua xa aborda a cuestión tanto dos equipos como dos servizos. E a maior parte destas carencias trátanse de paliar pola vía das propostas. As propostas relacionadas cos servizos de normalización van claramente na liña de mellorar a súa eficiencia, de dotarlles dun mellor regulamento que permita planificar dunha maneira baseada en algún tipo de norma clara, maior dotación, maior formación, e no caso dos equipos tamén. Dícese claramente que hai que anticipar as axudas, que necesitan máis recursos, que necesitan máis formación, é dicir que nese documento, basicamente, as recomendacións que non
o Consello, senón ao final todos os expertos que participaron e a cidadanía en xeral xa sabía e xa recolle. Isto é unha constatación desas necesidades. Pola miña parte, nada máis. Non sei se temos ao final algúns minutos para preguntas. Pois non sei. Imos con atraso. Unha ou dúas ou nada. En todo caso, nas seguintes mesas, a idea é profundar, xa digo, desde un punto de vista xa máis cualitativo sobre a análise destes datos e vai haber oportunidade, espero, de intervención. Pero, bueno, non sei se... Se alguna pregunta concreta ou algo, un minuto. Algo mellor que non deixásemos claro, o documento está público, pero, bueno. Bueno, pois nada, moitas gracias. Despois é o descanso, verdad? Como non proxectan, vou apagar. No. Quen modera a mesa? Dame agüiña primeiro antes de echar que teño a boca seca. Non sei se xa queredes. Bueno, esta vez non cerrou. Seguimos a orde esa, comezas ti, Bea, despois ti. Mucho de tarde na redacción esta que se sigue. Falaron algo mesmo desa pregunta de sencillo que nos goberno que non. Exactamente, non, pero eso sí que quero... Pero eu podo dicirlo? Sí, podes dicirlo perfectamente. Sí, porque además están as preguntas tamén. Bueno, imos comezar, porque xa estamos un... Si está funcionando. Escoitase xa, sí. Agora. Hola, bo día. Imos comezar porque xa estamos un pouco enriba do tempo. Despois destes datos que acabamos de coñecer, que probablemente non nos sorprendesen, si se coñece de primeira mão o funcionamento tanto dos servizos como das equipas de normalización e dinamización lingüística dos centros de ensino, non nos son alleos para nada. Nos imos centraros nos servizos de normalización lingüística, servizo de asesoramento lingüístico, departamento de lingua, gabinete de galego, servizo de cultura e normalización, área de galego. Estas son as diferentes maneiras de denominar, de chamar os servizos de normalización. Xa empezamos mal, xa non sabemos nin como nos chamamos. E iso
o mellor vai explicar moitas das conclusións sobre as que imos falar ao longo desta hora e pico. As funcións, se ben é verdade, que nun principio, como xa falaron nas diferentes presentacións que houbo, as funcións orixinais dos servizos, si que eran, nese afán de galeguizar a administración, pois era asesoramento lingüístico fundamentalmente, traducións, revisións, atención á revisión da toponimia, adaptación da documentación administrativa, esa era a función principal. Falaremos despois, pero como vimos na análise, segue a ocupar unha porcentaxe bastante elevada, polo menos polos resultados da enquisa, non sei logo que dirán as compañeiras. Non está tan superado ese primeiro momento, pero en principio esa era unha función que tiña principal na súa creación. Hoxe, os servizos de normalización lingüística serían xa unhas unidades técnicas que, como toda unidade técnica, se se quere, en calquera administración ou organismo, aplicar calquera política, calquera tipo de política, o que fai é crear unha unidade técnica. Se eu quero facer políticas de cultura, pois creo un servizo de cultura. O que se di sempre, unha de urbanismo, un servizo de urbanismo. Se eu quero aplicar unhas políticas lingüísticas, pois creo un servizo de normalización lingüística. Non está tan discutido e tampouco claras as funcións no noso apartado de servizo de normalización lingüística, como pode ser no de cultura, o de urbanismo, o de arquitectura, servizos sociais, que ninguén discute, nin ponen en dúbida que funcións ten que desempeñar. Si nos pasa, como veremos, nos servizos de lingua. Hoxe podemos decir que a función clara dos servizos lingüísticos sería a de planificar, xestionar, executar e avaliar accións que contribúan ao incremento do uso do galego. De aquí, de todos os servizos que hai no país, unha maior parte, como vimos tamén na enquisa presentada, un 80 e pico % son servizos que pertencen á administración local. Despois sí que temos na administración de xustiza, na propia administración autonómica, pero quizás este apartado ou esta función máis de dinamización ou de contribuir ao incremento do uso do galego asume a máis os servizos de normalización lingüística dos concellos e máis da universidade. Verémolo tamén. Non vou dicir máis nada, vou deixar paso as compañeiras e compañeiro que temos na mesa, que representan servizos que están hoxe en activo e, ademais, que polas súas circunstancias, servizos que levan casi desde un primeiro momento, daquela 91 ou antes, cando se deron as primeiras axudas para crear servizos de normalización lingüística nos concellos. Temos a Beatriz Bascoi, que está de técnica de normalización lingüística na actualidade no Concello de Ferrol, pero xa pasou por Fene, por Cedeira, tedes xa o seu currículo nas follas que vos entregaron en inicio, non imos reparar moito. A Manuel Núñez Singala, tamén dos primeiros, se non foi o primeiro normalizador lingüístico así declarado en nómina con esa atribución, está no servizo da Universidade de Santiago, pero antes pasou polo servizo de traducción do DOGA e máis tamén no Parlamento de Galicia. Logo continuará Carme Pereiro, que tamén ten un amplo historial en diferentes servizos, en agrupamento de servizos en Negreira e A Baña, e actualmente no Concello de Carballo. Dedicouse tamén a formación de cursos de galego e máis tamén pasou polo ensino. Ima Xeaxe, que está hoxe nun agrupamento de concellos en Rois e Dodro. E, sin máis, nesta primeira parte, antes de comezar a analizar polo miúdo, que xa na súa intervención inicial xa farán algo, pero van contar un pouco o seu día a día en cada un dos servizos e as peculiaridades. Parece que comeza... Escoitas, así, non teño moita así. Ben, bo día a
antes que nada, grazas por convidarme, xa hai moitos anos que non pasaba por aquí. Eu vou intentar presentar os trazos xerais xa non sei como chamarlle, do Servizo de Normalización Lingüística do Concello de Ferrol. Non tanto do día a día, senón de forma moi esquemática do que foi dende que naceu ata agora, sen entrar, evidentemente, nas campañas, porque, bueno, daría moito que falar. Para situarnos, o Concello de Ferrol funciona, polo menos sobre o papel, como grande cidade, ten 64.000 habitantes, o cadro persoal rolda os 400 persoas. O Concello de Ferrol, para este proceso de normalización da nosa lingua, conta un departamento, gabinete, servizo, a día de hoxe, normalización lingüística a secas, dende o ano 1995. Naquel momento convocaron unha praza de carácter temporal por un ano, que se podía ampliar ata 3 anos, e así botou a andar ata que pechouse no ano 98, xaneiro do 98. Naquel momento a praza era a 2, era unha praza que estaba financiada polas axudas que había da chamada Dirección Xeral de Política Lingüística. Cando se convocou, que creo que é importante dicilo, a finais de 94, ocupouse no 95, gobernaba no Concello de Ferrol o PSOE nun pacto con Esquerda Unida. No momento que se convoca, xa había no Concello unha ordenanza de normalización lingüística moi breve, de 11 artigos, pero que servía para arrancar, que fora unha moción do BNG. Así votou 3 anos, desapareceu, como decía, no 98 e no 2000 hai un cambio de goberno e crease esa praza e moitas máis, que naquel momento entra no goberno decide que hai moi pouco persoal e crease unha bolsa de emprego pola que pasamos a ocupar prazas unhas 90 persoas, entre elas a técnica de normalización lingüística. Esa praza consolidouse o ano pasado. Ben, dentro do organigrama, despois de levar funcionamentos e interrupcións desde o 2000, ocupou o servizo distintos postos. Dependeu da Concellería, seguimos falando en plural, pero é unha súa persoa. Dependimos da Concellería de Cultura, de Educación, da Alcaldía. Teño que dicir que foi a mellor época, a época de máis traballo, porque había un maior compromiso de réxime interno, de participación cidadá, ata que finalmente hai Concellería propia de Normalización Lingüística, que hoxe denomínase Concellería de Política Lingüística. Vou intentar seguir o guión da enquisa. Entón, en canto a persoal, xa dicía, hai só unha praza, a que ocupo eu, de técnica de normalización lingüística. Non hai persoal administrativo, só durante un período de uns 6 anos, mentras estiva escrita a Concellería de Ensino ou de Educación, naquel momento tiña persoal administrativo que axudaba. No 2000 tamén pasou a ser un grupo a un, non houve cambios do persoal, estou eu dende aquela, menos eses 3 anos que estivo pechado. Nos últimos 10 anos, en canto a persoal, o Concello de Ferrol acolleuse á liña de subvencións da Deputación da Coruña. A Deputación da Coruña, no ano 2015, crea unha liña específica para as 3 cidades da provincia, Santiago, Coruña e Ferrol, e a día de hoxe non podemos solicitala. Non podemos solicitala, e, inda que vayan a nosa contra, creo que é un acerto que non poidamos solicitala. Porque un dos requisitos, eu creo que é moi acertado, para solicitar, para acollernos a esa convocatoria, é que se eres unha cidade, tes que ter, cando menos, 2 prazas de normalización lingüística. E o que fai esa liña de axuda é axudar a financiar esa segunda, pero ten que ter carácter fixo, non de 4 ou 5 meses, como acontecía ata agora. Iso en Ferrol non pasa, en Ferrol só hai unha. Entón, nestes últimos anos, mentre non houve ese requisito, acollémonos, e houve contratos de 4 ou 6 meses que, veu moi ben, eran necesarios, pero insuficientes. Necesarios porque, ademais, pola miña situación persoal, eu ocupo un cargo público noutro concello pequeno, e iso fai que teña un horario reducido que repercute negativamente no desenvolvemento do traballo, porque non hai quen cubra esa parte na que eu non estou. Non hai ningún tipo de asistencia técnica, que era outra das preguntas que nos facían. Só houve asistencia técnica no proceso de elaboración do Plan de Normalización Lingüística entre os anos 2001 e 2003, que aí sí que houve, pero era para ese proceso específico. En canto ao orzamento, no Concello de Ferrol, os primeiros anos o orzamento non existía,
pero é certo que xa no 2000 empezou a haber un orzamento, primeiro 12.000 euros, e foi incrementando ata agora que, ata aí 2 anos, que tiñamos 72.000 euros de orzamento. Agora baixou, vai diminuindo cada ano, imos nos 65, 66.000 euros, e financiamento externo non temos agás esta liña de subvencións da Secretaría Xeral da Lingua, que varía cada ano, non? E é para mantemento do servizo, para actividades, sobre todo, e pode ir desde de 4.000 a 9.000 euros anuais. Iso, bueno, incrementa un pouco o noso orzamento. Despois, Ferrol, máis alá do marco legal que nos afecta a todas as administracións locais en materia lingüística, conta agora mesmo con ordenanza de normalización lingüística, bueno, agora mesmo do ano 97, semellante a que hai en moitos concellos, con 32 artigos, que fora obxecto de denuncia, eu creo que fora Galicia bilingüe, creo que denunciara en varios concellos, as Pontes, non sei se Pontevedra, bueno, en varios concellos, as Pontes e a Coruña. Ferrol non nos tocou e a Narón, que anda por aí, tampouco. E como non nos tocou, pois non fixemos moito caso. Foi aprobada, que é importante, no seu momento por maioría absoluta da corporación, só tivo un voto en contra, unha abstención. Bueno, que esa ordenanza que segue o modelo proposto no seu momento pola Consellería de Xustiza, naquel famoso manual que ainda anda polos servicios, manual para cargos públicos sobre o uso do galego nas corporacións locais. Despois había, ademais da ordenanza, algo moi sinxelo, pero que aínda é importante hoxe, antes xa da ordenanza, aprobouse no pleno, tamén por maioría absoluta, a introducción dunha cláusula lingüística en todos os contratos, xa no ano 97, en todos os contratos e convenios. E aínda que non hai un sistema nin un control do seu cumprimento e de seguimento da cláusula, si é certo que nos serve de ferramenta para exixilo, cando non se cumpre, e sobre todo para, dentro do servizo, avisar aqueles departamentos e negociados que lembren que hai que incluíla. En principio, vaise cumprindo. E antes tamén, para que vos fegades máis ou menos a situación, antes xa da ordenanza, un papel moi importante foi que no convenio do persoal, de traballadores e traballadoras do Concello, sempre houve unha cláusula que obrigaba a administración a deseñar formación lingüística específica e a definir, que se non se chegou a facer ao 100% polo menos, as características ou as exigencias lingüísticas de cada posto de traballo. Naqueles anos, no comezo, a verdade é que había moito movimento e, bueno, había moita forza. Despois, como órganos de asesoramento, temos o Consello Municipal da Lingua e unha comisión interdepartamental do seguimento da ordenanza lingüística. O Consello Municipal da Lingua si funcionou moi ben, sobre todo ao comezo, tiña unha estrutura moi interesante porque había representación prácticamente de todos os sectores da sociedade. No ano 2013-14 cambiouse a estrutura para adaptala á estrutura dos demais consellos sectoriais. É máis práctica, pero non é tan eficiente, porque agora hai representantes só dos grupos municipais e daquelas entidades, asociacións relacionadas directamente co mundo da lingua, como a Mesa, a Coordinadora de Equipas de Normalización Lingüística de Ferrolterra ou a Fundación Artabria. Abreuse un período recentemente para que se sumase calquera entidade que manifestase o seu compromiso coa lingua e sumaronse tres nos últimos anos. O Consello Municipal da Lingua funciona ben en función do compromiso de quen goberna, porque hai momentos nos que prácticamente non se convoca, agora mesmo estáse convocando cada 3 meses, e xogou un papel moi importante cando se elaborou o Plan de Normalización Lingüística. Foi o elemento que moveu as moitas persoas que participaron nese Plan de Normalización Lingüística que segue vixente. A Comisión de Seguimento da Ordenanza de Normalización, que está constituída por funcionariado de todos os departamentos, polo alcalde ou alcaldesa que estea nese momento e polo persoal do servizo, tamén funcionou cando o Plan de Normalización Lingüística. A diferencia do Consello que seguiu, a Comisión non. Naquel momento xogou un papel moi importante porque fixo propostas que aínda seguen funcionando hoxe, que despois, se queredes, xa falaremos. E despois, como ferramenta máis importante, temos o que vos comentaba, o Plan de Normalización Lingüística. Así, a grandes trazos, ten xa 23 anos. Xusto nesta semana estamos contratando a súa avaliación e actualización, que se fará nun proceso, durante un ano, e é a guía que temos para o desenvolvemento, sobre todo, de accións de dinamización lingüística. Foi moi importante. Por qué? Porque moveu 142 persoas en 75 xuntanzas que se realizaron durante un ano.
houve unha participación de todos os sectores sociais moi dinámica, moi intensa, e de alguna maneira blindou o desenvolvemento a futuro de moitas das accións de dinamización lingüística. Pero tamén é certo que, malia a súa importancia e a que foi aprobada por unanimidade, ao pouco, que isto foi no 2003, en xaneiro, creo, en maio de 2003 houve eleccións, houve cambio de corporación, e durante 4 anos xa non se volveu convocar o Consello da Lingua e as accións de dinamización lingüística limitaronse ao ámbito do ensino. É dicir, é moi importante blindar o que facemos porque os cambios políticos non garanten a súa continuidade, lamentablemente. O Plan de Normalización Lingüística ten moitos sectores, daquela foi moi dinámico, chegamos hasta ter, confesións religiosas, sector empresarial, cultura, deporte, as novas tecnoloxías, e aínda hoxe é a guía que nos leva. Presentarase no momento ao Consello da Cultura Galega, intentouse implicar a todo o mundo, a Real Academia Galega, a Universidade da Coruña, co fin de que contribuísen e nos desen o seu apoio. Pero a realidade é que necesitaba continuidade. A ver se agora coa revisión e coa actualización pois podemos sacalo adiante con máis forza. En definitiva, todas estas actuacións, todas estas ferramentas son moi importantes, pero teñen maior ou menor rendemento, maior dinamismo e efectividade en función desa vontade política do goberno. Entón, é moi importante que non haxa estes altos e baixos cada 4 anos no tema da lingua. E despois as funcións do Servizo de Normalización de Ferrol, pois entendo que son máis ou menos como as de todos os servizos de normalización. Asesoramento lingüístico foi moito máis nos primeiros anos, agora eu atreveríame a dicir que non pasa dun 10% do traballo. Formación lingüística, o deseño da formación lingüística, e, sobre todo, agora mesmo, é tramitación administrativa e dinamización lingüística. Unha dinamización lingüística, por ir acabando, que tocou moitísimos sectores nestes últimos anos, como os decía antes, asociacionismo veciñal, novas tecnoloxías, mocidade, mercados, pero que nos últimos 10 anos, máis ou menos, está moi limitado a mocidade, familia e ensino. E o bo desenvolvemento das accións de dinamización lingüística e que non varíen tanto conséguese grazas a traballar en rede. A traballar en rede, por un lado, xa comezamos que ainda non había entidade da lingua, pero había a Cotenol, entón os técnicos e técnicas da Cotenol puxaban porque traballáramos en rede, que fose extraoficialmente, e iso fixo que cando cambiaba calquera corporación non houvese tanta forza para botar abaixo os proxectos, porque éramos moitos concellos os que estaban detrás. Agora, ese traballo plasmase na Asociación de Entidades pola Lingua Galega, a Lingua, que creo que é un dos acertos máis grandes que temos no conxunto para poder seguir adiante nos concellos. E no caso de Ferrol, que antes falaron dos equipos de dinamización lingüística, hai unha colaboración moi estreita dende o ano 95, coa coordinadora de equipas de normalización lingüística de Ferrolterra, chamase así. Colle toda a comarca e o que fai é que propón proxectos, desenvolve o seu servizo de normalización, pero algún deles leva 25 anos como resultado. Outros van decaendo, pero, igual que a lingua, o que fai é que garantes que sempre tes eses proxectos en marcha. E a grandes trazos? Bos días. Eu creo que non me vou estender tanto como vea. A ver, o Servizo de Normalización Lingüística da Universidade de Santiago de Compostela empezou non con este nome, pero empezou a traballar no ano, eu creo que foi no curso 83-84, o sea, hai bastante tempo, non? O nome inicial era Servicio de Traducción, o cal tamén dá unha idea de como se empezou e da época que era, non? Estivo cuberto por bolseiros do Instituto da Lingua, que estábamos como destinados alí durante 4 anos. Anabel Bullón, Ernesto Seoane, Fernando Tato, Antón Dobao e eu fomos os primeiros que puxemos a andar ese servizo que tiña, sobre todo, labores de traducción, un asesoramento lingüístico, pero, en principio, basicamente era traducción.
no ano 83, 84, no curso 83, 84, pois os estudantes por primeira vez abriron o sobre de matrícula e estaba en galego. E iso foi algo que tivo moito impacto, non? Durante moitos anos mantivo ese nome, durante 4 anos, hasta o ano 1988, e estivo atendido por bolseiros. A partir dese ano sacan unha praza, e o primeiro técnico que ocupou esa praza fun eu, encargueime de cambiarlle o nome e poñerlle o nome que ten agora, non? De Servicio de Normalización Lingüística, agora Servizo de Normalización Lingüística. E de poñer en marcha, sobre todo, cursos de formación. Esas áreas clásicas dos servizos de normalización lingüística, de asesoramento, formación, dinamización, terminoloxía, etc., son en moi gran medida tamén cronolóxicas. Cando se empeza, normalmente o máis urxente é a traducción, a corrección de textos, darlle á institución na que se está un verniz de galeguización, non? Porque é o que os políticos demandan. O Servizo de Traducción creouse porque o reitor daquela, Carlos Pajares, o primeiro reitor democrático, non nomeado a dedo como os anteriores, pois tiña a obriga de elaborar uns estatutos e quería que eses estatutos da universidade saísen en galego. E o servizo creouse un pouco por iso, non? Pero, bueno, seguiu traballando. E a formación é como unha especie de consecuencia lóxica, non? O sea, a traducción e a corrección de textos ten que ocupar moi pouco tempo e cada vez menos. Se un servizo de normalización ten que facer que o uso do galego sexa normal e, polo tanto, que os funcionarios, os empregados, a poboación sexa autónoma en galego. A formación é a maneira de conseguir eso. Entón, durante moitos anos, impartíronse centos de cursos dos que había, iniciación e perfeccionamento, ata que, bueno, máis adiante, fomos diversificando ese tipo de formación. Ahora impartimos outro tipo de formación tamén lingüística, pero non, bueno, no que a lingua entra de maneira máis transversal. Cursos de habilidades comunicativas, por exemplo, bueno, cousas dese tipo, non? E casi inmediatamente despois da formación tamén se pensa en convencer, non? A formación capacita, pero tamén hai que convencer a poboación para que faga uso da lingua, non? E aí veñen as actividades de dinamización, campañas de normalización lingüística, que ao principio se fixeron en plan macro, en galego que ti queiras, etc., que son moi custosas e que teñen uns resultados que non son difíciles de avaliar, non? Agora, normalmente, o que facemos é cousas que van dirixidas a un colectivo máis pequeno, máis pensadas, pensamos que máis certeiras, non? Dese técnico inicial do ano 1988, pois ahora mesmo non, pero fomos durante moito tempo, ata aí moi pouco, 4 técnicos de normalización lingüística e un auxiliar administrativo. O apoio do auxiliar administrativo é, hoxe en día, fundamental, porque se non estivese esa persoa, un dos técnicos tería que dedicar todo o seu tempo á xestión administrativa. E o auxiliar administrativo creo que o temos dende o ano 92, probablemente, non recordo exactamente, 91, 92, hai moitos anos, e así como ampliar o número de técnicos sempre foi algo moi custoso, sempre custou moito traballo convencer a xerencia, a reitoría de aumentar. No caso do auxiliar administrativo foi ridiculamente fácil. Eu recordo de ir falar co vicerreitor e dicirlle eso, e a resposta un pouco clasista foi: por que non o dixeches antes? Eses son baratos. É verdad que é algo que xa existe, non? E que é moi fácil incorporar un auxiliar administrativo porque, bueno, está xa no organigrama, non? Por decir alguna forma. Hai pouco tempo, hai un par de anos, un dos técnicos de normalización lingüística, Isabel Vaquero, que seguro que todos coñecedes, pois está facendo outro tipo de labores,
directora do Servizo de Formación Corporativa da Universidade. Por lo tanto, estamos 3 técnicos. Con este equipo, os 4 técnicos que éramos antes, tiñamos a esperanza e a promesa por parte do noso responsable de que incrementaríamos a plantilla en 2 persoas máis. Desgraciadamente isto non foi así e non vai ser así. O sea que non imos a ser máis 2, senón que estamos sendo menos 1. E o número de persoas que traballan é moi importante. É moi importante porque o número de persoas que estamos dá un pouco a capacidade de traballo que podemos conseguir, e iso é algo importante nas vacas gordas, e dalle continuidade e estabilidade ao servizo nas vacas fracas. Sabedes que sempre se alternan un pouco épocas donde os políticos que nos gobernan son máis proclives ou menos proclives á extensión do uso da lingua. É moi difícil extinguir un servizo no que traballan 4 ou 5 persoas. É moito máis fácil se só hai unha persoa. Entón, bueno, sempre que tivemos vacas gordas intentamos medrar. En parte por iso e en parte polo que decía. O número de persoas que hai condiciona o volume de traballo. Tamén o condiciona o orzamento que se ten. Son recursos humanos e recursos económicos. E teñen que ir máis ou menos á par. Se hai moitos recursos humanos e poucos recursos económicos, e nos pasamos tamén por esta situación, tes un límite do que podes facer. E moitas veces fas cousas tirando de imaginación ou atomizando os recursos que tes para dar un pouco en cada sitio, que moitas veces se traduce en non conseguir nada ou conseguir moi pouco. Pero se os recursos económicos son moi altos e os recursos humanos son moi baixos tamén, bueno, é moi difícil optimizar eses recursos. Ten que haber un certo equilibrio. Somos, insisto, ahora mesmo 3 técnicos, Xusto Rodríguez Río, que está aquí, Manuel Bermúdez, que tamén coñecedes, eu, e un auxiliar administrativo. Esperemos que esa praza que existe aí, pero que ahora mesmo non está cuberta, de Isabel Vaquero, se cubra ou porque ela regrese ou porque incorporen outra persoa e volvamos a ser 4, que é o que é a plantilla. En canto a recursos económicos, manexamos un orzamento de alrededor de 70-80.000 euros anual. Total, un 40% son recursos da universidade, un 55% ven vía Xunta de Galicia, Secretaría Xeral de Política Lingüística, coa que temos un convenio de colaboración dende o ano 91 ou unha cousa así, e un 5% máis ou menos que falta son ingresos propios, sobre todo en matrículas de cursos. Hai moitos anos que deixamos de facer cursos de maneira gratuita. Facíamoslo xa cando eran os de iniciación e perfeccionamento, cobrábamos algo de matrícula para escándalo de política lingüística, pero é que se non cobrábamos matrícula, o prezo eran 1.000 pesetas, o sea, 6 euros, era algo que todo o mundo podía pagar. Pero se non cobrábamos matrícula, o primeiro día do curso cubríase só a metade das prazas. E se cobrabas 1.000 pesetas, o primeiro día de curso estaban as 40 prazas, as 30 prazas. A xente tamén valora o que lle custa. E agora mesmo impartimos cursos polos que cobramos unha matrícula 30 euros, é algo que calquera estudante pode pagar, obtén ademais en moitos casos un crédito de libre configuración, e non financiamos os cursos con esas matrículas, tampouco se trata deso, pero si ingresamos 5 ou 6.000 euros ao ano que veñen ben. Unha universidade é moi distinta a un concello. A maior poboación da universidade, que son estudantes, cambia cada 5 anos aproximadamente, de maneira que ese é un colectivo moi volátil e que pasa demasiado pouco tempo con nós como para poder facer cousas moi efectivas. Os outros 2 colectivos son o colectivo docente e o PAS, agora chamase PTXAS, PAS é Persoal de Administración e Servizos, agora coa nova lei de universidades somos persoal técnico de xestión e administración e servizos, cal é o mesmo, pero e con eles, cos 2 colectivos cos que traballamos máis. No caso do PAS, desde o primeiro lugar, desde o primeiro momento, na Universidade de Santiago, que a galeguización administrativa é algo que é unha realidade de hai, no século pasado, hai moitos anos. É verdade que probablemente teñamos que retomar outra vez accións nese sentido, porque ao final a universidade
reflexo da sociedade na que está, e hai un descenso de uso do galego coloquial, non a nivel laboral. Todo o mundo que entra na universidade pois, sabe que ten que traballar en galego, non? Pero ás veces a atención ao público ou a ese tipo de cuestións pois non son tan eficientes como deberían de ser. O outro colectivo é o persoal docente. E o persoal docente é moi importante no sentido de que condiciona en moi alta medida o uso académico da lingua do outro colectivo tan grande que é o dos estudantes. Se un profesor das clases en galego, pois a porcentaxe de estudantes que interveñen en galego, que fan os seus traballos en galego, que fan os exames en galego, é moito máis elevada que se o profesor das clases en castelán. Pero é un colectivo sobre o que é difícil actuar. Partimos, pois, de principio dos anos 80 con un uso ridículo e testimonial do galego na universidade. A verdade é que daquela Universidade de Santiago era toda a universidade, incluía o que son agora as universidades de Coruña e a Universidade de Vigo. Era unha universidade do volume do que agora o Complutense, con 60 e tantos mil estudantes e 7 campus. Despois da segregación, pois o uso do galego no que é a docencia debería de ser aproximadamente dun 18%, o cal son valores moi baixos. Pero dende aquela ata agora fomos conseguindo un incremento constante moi pequeno. O ano pasado dobramos o cabo do 25% por primeira vez. E este ano puxose en marcha unha medida que levábamos moito tempo demandando, que é recoñecer aos profesores que dan clases en galego a parte das horas reais de clases que dá cada profesor, hai unha unidade que se chama HDE, que son horas docentes equivalentes, que se contan todas as horas que dan, pero multiplícanse por unha especie de factor de corrección. Por exemplo, se ti tes cargos administrativos, pois tes máis horas docentes equivalentes. Ben, pois desde o ano pasado, as clases, os profesores que imparten as súas clases en galego multiplican esas horas por 0,2. O cal, sumanlle máis horas. Non se lles paga máis, pero teñen que traballar menos. Os datos do uso do galego na docencia deste ano aínda non se publicaron e eu non estou autorizado para adiantalos, algo que fará o reitor, supoño que en breve, e o veremos na prensa, pero teño que decir que sí vai haber un incremento significativo. Tamén é verdade que non estamos completamente seguros, ou si estamos seguros de que iso funcionou, pero hai casos nos que a lingua declarada na docencia non se corresponde coa realidade. Ou sospeitamos que non. Porque hai algúns departamentos, é verdad que poucos, no que o uso do galego pasou dun 18% a un 80 e tantos. E é un incremento un pouco sospeitoso. Vai haber controles sobre iso para que non ocorra. Pero, bueno, temos un regulamento de usos lingüísticos no que figura que a lingua declarada nos POD, o POD é un plan de organización docente, é vinculante. Quero decir que se eses profesores declaran que as súas clases van a ser en galego, podese exixir legalmente que as dean. E ao mellor, pois, é o que hai que facer para que o tomen en serio outras veces. Tivemos un plan, un regulamento, un regulamento de uso do galego que estivo en vigor hai moitos anos e dende hai un par deles hai un regulamento de usos lingüísticos que veo a sustituir a ese porque se quedara obsoleto. Por exemplo, non falaba de web, porque cando se puxo en marcha non o había. Tivemos un plan de normalización lingüística e agora facemos plans de accións de 2 anos e sempre dentro da rexencia rectoral, dentro do mandato rectoral, para que non quede o plan como pataca quente o seguinte. Non me estendo máis, pero, bueno, é unha panorámica máis ou menos sobre o que facemos. Vese a diferencia
mesa de servizos onde hai persoal e onde non hai persoal, non? Que estamos vendo que tamén condiciona, políticamente, condiciona moito o traballo cotián dos servizos, non? Seguimos por aquí. Carmen. Bo día. Eu estou tomando anotacións, apuntamentos do que acaba de dicir Singala, porque non sei se o de lingua vinculante o poderíamos aplicar no persoal das administracións locais. Se puidese aplicar, xa teríamos bastante avanzado. É boa idea, Singala. Vale. Eu vou falar dun servizo de normalización lingüística dun concello, dunha poboación de alrededor de 31.500 habitantes, do Concello de Carballo, aínda que tamén podería falar ao mellor de concellos pequechos, porque antes traballei nun agrupamento de concellos rurais. Ben, este servizo está situado físicamente na segunda planta da Casa do Concello, nun despacho individual, cousa que se agradece moitísimo, porque antes estaba no medio do rexistro, do padrón, de contratación, ao lado da alcaldía, de secretaría e de contabilidade. Entón, podedes vos imaginar o que é concentrarse nesa situación. Este servizo leva funcionando máis de 15 anos, desde decembro de 2003, e houve unha interrupción do ano 2018 a 2022, porque o técnico que ocupaba a praza pasou a traballar no ensino. O Bloque Nacionalista Galego é o partido político que gobernaba no momento da súa creación e continúa a selo na actualidade. A situación dentro do organigrama está integrado na Concellaría de Normalización Lingüística, aínda que dentro da relación de postos de traballo depende directamente da alcaldía. Conta cun orzamento propio, somos moi afortunados, son unha privilexiada, porque hai un orzamento que se vai incrementando ao longo dos anos, aínda que o ano pasado non se puido incrementar, para actividades de normalización lingüística, premios e para pagar a asociación, a cota da asociación, porque formamos parte da lingua. O servizo recibe para salario do persoal unha subvención da Deputación da Coruña de 20.000 euros e outra da Secretaría Xeral de Política Lingüística de alrededor de 6.000 euros, dependendo do ano. Está composto por unha soa persoa, é unipersoal, por unha funcionaria de carreira do Grupo A1 e non hai contratado ningún persoal externo por medio de asistencias técnicas. A normalizadora, con maior parte das normalizadoras, é licenciada en Filoloxía Hispánica na subsección de galego-portugués. E digo normalizadora porque o posto que ocupo é de normalizadora lingüística, que me parece algo bo, que o nome sexa normalizadora lingüística. Ben, en canto á realización de formación específica, eu entendín dentro do cuestionario que se refería a nosa. Non sei se se refería a formación que ofertamos. Era a nosa? A nosa, vale. Entón, esta formación é continuada ao longo do ano, sempre que se pode. Se non vou aos cursos é porque mo impide o traballo no servizo. Aínda que neste momento non existe, neste momento e antes tampouco, non existe moita oferta específica, non? Mais aló do curso da Universidade da Coruña traballando en lingua, dos cursos ofertados pola Coordinadora de Traballadores e Traballadoras pola Lingua e da formación continua que antes tiñamos a través da Deputación da Coruña, pero que pouco a pouco deixou de ofertarse porque deixamos de asistir o número suficiente de participantes. Neste momento, o que sí temos son unhas convocatorias de grupos de traballo da Deputación da Coruña en que se inclúe formación adecuada para o tema que se trata. O posto de traballo como normalizadora lingüística é estable, porque está ocupado por unha funcionaria de carreira que está incluída dentro da relación de postos de traballo. Son unha privilexiada, xo sei. Actualmente, a normalizadora lingüística leva traballando no servizo 3 anos, desde xullo de 2022. Levaba no outro 13. Entón, a miña experiencia é máis ampla con concellos pequerrechos. En canto ao desenvolvemento do traballo no servizo, a maior parte do tempo, aquí creo que tamén son privilexiada, está dedicado á dinamización lingüística. E o peor de todo é que está seguido da
tramitación administrativa, porque hai unha única persoa no servizo, entón ten que facer absolutamente todo. Logo vai seguido da formación lingüística, o asesoramento lingüístico e as funcións xerais, como estar pendente de que se cumpra a legislación lingüística, asesoramento en materia de política lingüística, colaborar en procesos selectivos para que se valían convenientemente os coñecementos lingüísticos, etc. Dentro da área de dinamización lingüística intervén en ámbitos como o lecer, as familias, a mocidade, TIC, centros educativos, hostalería. En canto ao traballo transversal con outras áreas da institución, comparte proxectos con mocidade, servizos sociais, igualdade, cultura, festas, medio, innovación, comunicación, formación, policía local, coa que menos con cultura. Aí sí que debe ser algo diferente, non? Polo que escoitei antes do resultado da enquisa. Ademais, tamén colabora con outras entidades culturais, empresariais, xuvenís, veciñais, equipos de dinamización da lingua galega dos centros de ensino, outros servizos de normalización lingüística. É de destacar a cooperación en proxectos colaborativos como Apego, Club de Debate, Enregueifa, Youtubeiras, dos que tamén forman parte outras administracións locais e as universidades. Hai que somarlle a isto tamén a colaboración con medios de comunicación como a Voz de Galicia nos Premios Galegos de Regueifa Espalla Rimas ou como a Universidade da Coruña no curso de verán de dinamización lingüística e na oferta de obradoiros que están impartidos por grupos de investigación como o GRICA. Tamén colaboramos co Correlingua e coa Universidade de Santiago de Compostela este último ano no seu proxecto Tecendo Comunidade coas Linguas. Por outro lado, o Concello de Carballo dispón dunha ordenanza, a Ordenanza para o Impulso Social da Lingua Galega no Concello de Carballo desde o ano 2013. Na súa disposición adicional, recolle que se poderá crear un Consello Social da Lingua no que estarán representados os grupos políticos que forman parte da corporación e as organizacións e colectivos máis representativos implicados no proceso de normalización lingüística, pero de momento aínda non está creado. Espero que se poida crear próximamente. En canto ao labor do SNL, hai que salientar os resultados obtidos en intervencións dirixidas ás familias e aos centros educativos. Dentro dos centros educativos, as actividades máis demandadas son os obradoiros de Regueifa, que entran dentro do proxecto En Regueifate, a visita que entraría dentro deses días que sempre conmemoran os centros e que está demandada por eles, a visita ao Parque de Rosalía coincidindo co seu día, e despois tamén as rutas guiadas de microtoponimia para secundaria e bacharelato e as literarias que fan un percorrido polo núcleo urbano. Neste momento, tamén a demanda dun centro escolar, se está a apostar pola poesía, co certame literario Poesía do Revés, que inclúe uns obradoiros de poesía previos. Fora dos centros escolares, as actividades máis eficientes están a ser as programadas dentro do proxecto Apego e a Escola de Regueifa, que acolle un alumnado moi diverso de moi diferentes idades e situacións sociais. Tampouco temos que esquecer os clubs de lectura en galego, estou sorprendidísima, en colaboración coas bibliotecas municipais, porque neste momento están funcionando dous grupos de animación á lectura, un infantil, un xuvenil e un de persoas adultas. A Gaso Xuvenil, que mantemos porque creo que é de recibo telo, aínda que son moi pouca e moi pouquiña a participación, no resto case sempre hai lista de agarda. Valoro moitísimo estes resultados positivos porque o público a quen van dirixidas estas actividades fora dos centros educativos non é público preso, non é público cativo. Podo contar unha anécdota pequerrecha? Moi pequerrechiña. Chamoume a atención que no último encontro que tivemos coa xente que leva os equipos de dinamización lingüística, que fixemos un encontro a principios de curso agora, dicíanme que polo menos en 2 centros escolares había moitísima demanda para participar no club de lectura, pero sobre 70 solicitudes por centro e só podían ofertar 24. Pensade que nestes centros, cando teñen as xuntanzas dos clubs de lectura, é no recreo. Deixan de ir ao recreo por participar nos clubs de lectura. Entón, a miña reflexión foi: a onde están todos eses nenos? Porque poderían estar nas listas de agarda dos
clubs das bibliotecas, pero non están. Entón, creo que aí debe de ser un papel moi importante, debe haber un papel moi importante das familias, porque os nenos en por sí que se apuntan, pero despois, cando é unha actividade fora da escola, dependen un pouquiño máis das familias. Ben, tamén estamos cun proxecto novo que se chama De Landras a Carballos, que pretende acompañar as familias na crianza respetuosa en igualdade. Ainda comezamos este ano con el e esperamos tamén acoller un pouco familias que non formen xa parte de apego e que xa teñan idades maiores de 6 anos. En relación coa formación que ofertamos, levamos ofertando obradoiros de acollemento lingüístico, as clases preparatorias de probas CELGA para suplir a falta de cursos CELGA que se enviaban antes aos concellos, e imos comezar o proxecto ELOS de formación de parellas lingüísticas que xa está funcionando desde hai anos no Concello de Santiago de Compostela e que moi xenerosamente nos deixa sumarnos. Tamén ofertamos anos pasados cursos presenciais de lingua galega, linguaxe administrativa dirixidos a persoal do Concello, pero aí houve que cambiar a estrategia porque presencialmente, a pesar de que a alcaldía permitía participar nestes cursos, había moi pouquiña demanda. Entón, agora o que facemos é enviar un curso que lle chamamos Lingua en Porcións, unha porción de lingua, unha vez á semana, polo correo electrónico, para que así o vayan asumindo aos poucos. En canto ás fortalezas do servizo de Carballo, está a estabilidade do posto de traballo, a continuidade do SNL, o compromiso político do grupo de goberno, a colaboración entre institucións, o orzamento, a dedicación do persoal, pero tamén temos unha debilidade moi importante que é a falta de persoal de apoio. Para nós non é tan sinxelo como para a Singala conseguir unha auxiliar administrativa. E, por outro lado, a valorización do SNL dentro da institución, evidentemente, non ten nada que ver co Departamento de Urbanismo ou demais. Isto todos o sabemos, non? E, como anécdota moi pequerrichiña, podo dicirvos que cando hai os procesos selectivos consideraban antes que perfectamente podía facer o tribunal un exame, unha proba de galego, non? Eu xa lles dixen, se fose unha proba de outra área, tamén o faría o tribunal, non habendo ningún especialista dentro. Entón, aí xa dá un pouco a idea da consideración que ten a lingua. Logo, tamén, outra debilidade que non anotei aquí, pero sí que é certa, é a falta de simpatía coa lingua por parte do persoal administrativo e que sempre pensan que é unha decisión propia e non teñen en conta que temos unha ordenanza, é un compromiso, pero iremos paso a paso. Despois, en canto á situación física do despacho, ten un pouco de moi mala accesibilidade, porque hai que entrar por unha zona moi estreita e cun ascensor tamén que dificulta que cando veñen as familias cos carros teñan un acceso bo. En canto ás propostas de mellora, agora ou despois? Deixas para despois, porque senón non nos vai dar tempo a valorar a enquisa. Moitas grazas. Perdón que se roubo o micro. Nada, pois eu vou intentar ser breve, xa que veño dun concello pequeno, así que tocarame menos tempo tamén para falar del. Como comentou Mónica, represento o agrupamento de concellos de Rois e Dodro. O SNL do Concello de Rois botou a andar polo ano 2009. Daquela comecei como persoal laboral temporal, situación que cambiou no 2019, hai pouco, ao pasar a laboral fixa logo de aprobar un concurso oposición, o proceso que se convocou para cubrir a praza de técnicos de normalización lingüística. Pero antes disto, no ano 2013, houve un cambio que veu dado por un dos requisitos que apareceu nas axudas da Deputación da Coruña, que era o relativo ao número de habitantes que tiñan que ter os concellos para solicitaren, para teren dereito á axuda. Eran 5.000 habitantes os concellos que tiña que ter, no caso de Rois tiña sobre 4.500, entón
unha das solucións que había era agruparse con outro concello. No noso caso, a decisión que tomou a parte política foi facelo co Concello de Dodro, que nese momento somos lindeiros, pertencemos á comarca do Sar, nese momento estaba sen servizo de normalización lingüística. Tivera hai anos un servizo, pero daquela non estaba. Entón foi o agrupamento, fíxose con Dodro, e dende aquela o servizo pasou a ser chamado Servizo de Normalización Lingüística Rois Dodro. Así, pois, o SNL leva funcionando sen interrupcións, aínda que con esta variante, 16 anos, cunha técnica do grupo A1. No meu caso, son licenciada en Filoloxía Galega. No caso de Rois, á fronte do goberno, estivo sempre o Partido Popular. No caso de Dodro, houbo mudanzas. Estivo o Partido Popular, logo houve un goberno a tres de BNG, Unidade Veciñal e PSOE, e actualmente está a gobernar o PSOE en minoría. Esa inestabilidade, que falaba tamén un poquinho antes dela Bea, pois pode ser unha das causas que faga que a normalización lingüística que pase a un segundo plano. Hai situacións en que os concellos se prestan para conveniarse, pero logo o traballo de normalización, digamos que é moi diferente nun concello ca noutro. Entón, non sei se ese é o motivo ou non. Tamén é verdade que dependemos moito da persoa ca que traballemos directamente, co político ou coa política a que nos teñamos que dirixir, se é máis comprometido ou menos ca lingua. Eu noto unha clara diferencia entre os dous concellos. No caso de Rois, ata as últimas eleccións, o SNL dependía da Concellería de Cultura. A partir dese ano segue a depender da mesma Concellería, pero cunha pequena diferenza, pequena pero importante. A Concellería pasa a chamarse Concellería de Cultura, Educación e Lingua. É a primeira vez que a lingua aparece reflectida no título. Eu creo que isto dalle prestixio á lingua e ao mesmo tempo dalle visibilidade ao Servizo de Normalización. No caso de Dodro, dependo directamente da alcaldía. Vou así un pouco, teño os puntos marcados para intentar apurar un pouco, que sei que imos forísima de tempo. O orzamento do Concello de Rois, hai unha partida exclusiva, son 5.000 euros. Cando empecé non tiña nada, entón agora xa me parece un mundo. En Dodro non hai orzamento destinado á normalización lingüística. Ben é certo que contamos ca axuda da Deputación, que son 20.000 euros, non sei se se comentou xa, e logo unha axuda da Secretaría Xeral de Política Lingüística que depende do orzamento, non é fixa, depende do orzamento e do proxecto que se presente, que poden ser 6.000, 7.000, 8.000, 9.000, depende, non é fixa. Outro dos puntos polos que se nos preguntaba era a formación específica, e un pouquiño concordo co que dixo Carme, que saiu que estábamos formados, cualificados. Eu penso que iso nunca está coberto, que sempre está ben que sigamos a facelo, porque hai novidades e tamén é un punto de encontro para os técnicos e para as técnicas, para compartir inquedanzas e ideas. A parte é un pouco de formación, pero últimamente tivemos este ano unha xornada de traballo da Deputación antes da Semana Santa, que non lembro agora como se chama, xa que acudimos aquí en Compostela varios técnicos, e tivemos tamén, ainda non hai moito, outra coa Secretaría Xeral de Política Lingüística relativa á formación en lingua e cultura galegas para persoas vidas de fora, para persoas estranxeiras. Eu penso que iso é moi importante porque permítenos encontrarnos e permítenos que poidamos expresarnos e que acheguemos ideas. Entón, quería comentarlo así xa rapidamente aquí dentro do que é a formación específica. Despois, o desenvolvemento do traballo no servizo. No meu caso, a maior parte do tempo dedico á dinamización e ao asesoramento lingüístico, e menos tempo ao que son as funcións xerais e á formación. Eu non imparto cursos, o que si fago é difundilos, dalos a coñecer e orientar as persoas, sobre todo moitas que che veñen de fora, preguntando que é o que poden facer, como teñen que ter os telga, e incluso lles explico todo o que hai na rede, que moitas non poden ir a cursos, pero é un asesoramento que sí que se fai, é unha axuda que se lles dá.
non sei que máis... Outra parte importante do meu traballo está dedicada á tramitación administrativa, pero, e iso sinalo despois nas debilidades, non solamente é a tramitación administrativa propia do SNL, senón tamén tramitación administrativa variada, que pode ser de secretaría ou de alcaldía. Se cadra teño que pedir que me cambien o posto de traballo, porque o meu está dentro das oficinas xerais, ali no mogollón. De feito, cando recibo as familias do apego, teño que ir para un espazo que temos para outra sala, porque ali non é viable o rapaz a chorar e a nai ou o pai, non. Entón, a mellor, se estivese igual noutro despacho así un pouco máis apartada detrás do ascensor, igual non tiña tanto traballo de... Tamén é verdade que estando no medio e medio do foco, outras veces, iso é unha fortaleza, porque ao mellor igual te metes en cousas nas que non te iban chamar, pero xa que estás ali, pois aproveitas para... É porque non facemos isto, ou porque non lle damos unha volta a isto. Entón, bueno, iso, unha de cal outra darea, todo máis todo non se pode ter. Dentro da dinamización, coincido que os ámbitos nos que máis interveño son as familias e o lecer. Cústame moito a mocidade, que sorpréndeme que aí se puxera que era unha dos puntos fortes, non chegar á mocidade, pois no meu caso en Rois son moi duros de roer, en Dodro tamén. Refírome sen ser as actividades que van a través do centro, que aí xa van porque teñen que ir, entón non lle queda outra, as voluntarias. Sí, no meu caso é complicado. Despois, dentro do Concello, eu sí que traballo moito coas áreas de cultura e coas áreas de deportes e tamén con servizos sociais. Por exemplo, os servizos sociais no programa Apego, ou traballamos coas persoas vidas de fora, coas persoas estranxeiras, temos así bastante relación e bastantes actividades. E despois, fora do que é o propio Concello, pois traballo un pouquiño o que se veu falando, con entidades culturais, tamén coas entidades veciñais, mesmo con comunidades de montes, coas que traballamos os temas da microtoponimia, e cos centros de ensino tamén. Hai unha colaboración estreita. É moi fácil no meu caso, porque temos unha galiña azul e temos dous centros de ensino. Entón, no meu caso, cando falo coas compañeiras de Pontevedra ou Santiago, que as teño aí en fronte, din, é que nós non podemos ter así tantas reunións, así tanto. O meu trato é moito máis directo, é moi doado de falar con eles, cas asociacións e con todo. Nese sentido, sí que teño unha vantaxe, é unha fortaleza, digamos. O labor, a ver, resumindo, que resumo aquí, vamos a ver. Xa non sei, para saltar así un pouquiño, quería comentarvos... Sí, quería comentar que as fortalezas, ao ser un concello pequeno, o que falo, o trato directo, tanto co persoal da administración como cos diferentes axentes externos, e mesmo coa veciñanza, iso é maravilloso, maravilloso porque é moi fácil de facer cousas e de chegar á xente. Tamén é unha fortaleza ter un servizo estable, non ter que depender, sacarei, non sacarei, terei subvención, non a terei. E despois, é unha fortaleza ter ganas, ter ilusión, eu penso que iso é moi importante, falou Ana ao principio. E non deixarse ir, porque é verdade que tal e como están as cousas, pois é complicado. Non deixarse ir é non dicir, mima, ou me meter aquí e xa, isto xa está perdido. Non, eu penso que iso non, e iso axuda moitísimo termos proxectos colaborativos, porque temos a forza xuntas, é dicir, unha soa non fai tanto como sendo 10 ou 12 ou 15. Entón, iso é moi importante, o traballo cooperativo. Estou así xa saltando de uns puntos a outros. Debilidades, que sí que tamén hai moitas. Non dedicar o 100% do tempo ao meu traballo a normalización, realizando atribucións que non me competen. Despois, carecer de instrumentos como poden ser a ordenanza, que algunhas de vós tendes e outros non temos, a ordenanza ou un consello ou unha mesa social da lingua,
Iso tamén me parece maravilloso, porque aí non solamente tiras ti e máis os axentes todos que están nese Consello. E despois ten que haber un compromiso. Se non hai un compromiso, por moito proxecto, por moita idea, por moitas ganas e por moita ilusión, se todo é non, hoxe non, mañán, hoxe non se pode atender, é que aí é que che cortan as ás de todo. Por moito que ti queiras, se funciona en Rois, por que non funciona en Dodro? Somos dous concellos, pero podiremos ser o mesmo, é que estamos separados por algo administrativo, non é por nada físico, non temos aí unhas montañas nin nada que nos separen. Entón, iso penso que é moi importante. E o orzamento, pois tamén é importante, pero no meu caso non é a debilidade principal, o orzamento. Que se tivese máis, pois faría máis cousas, se non así, pois teño que facer un pouquiño menos. E despois, para que sexa o traballo máis eficiente, ademais do compromiso, creo que é moi importante a colaboración entre institucións a todos os niveis. Á vista está que unha colaboración que é necesaria, unha colaboración real, onde o conxunto do persoal técnico tiñamos voz, que poidamos ser escoitados e que poidamos contribuir o que nós estudamos, o que nós sabemos, a nosa experiencia. Eu creo que en certo xeito está un pouco a ser desaproveitada. Eu non sei se... Eu agora falo xa... Isto non é cubrir unha grelle e 1, 2, 3, 4 ou 5. Falo do que eu penso. Se hai proxectos colaborativos como o Apego, como o Enreguéifate, como o Club de Debate, que todos coñecedes, ou se creou a Asociación de Entidades Locais pola Lingua Galega, pois eu creo que é un claro exemplo de que podemos, de que as técnicas e técnicos algo saben da normalización lingüística deste país. Entón, que iso, que non podemos desilusionarnos a pesar dos resultados que hai, porque é que se non temos ilusión e ganas de facer máis cousas, pois nada, pois non seguimos adiante. E non me enrollo xa máis, perdoade polo... Pois retomando iso que acabas de dicir, da importancia... Bueno, que casi... Non sei se sería que non enfoquei moi ben a mesa polo tempo que tiñamos e casi non nos dá expusestes as vosas casuísticas particulares, pero sí que chegastes tamén datos moi interesantes para completar os datos estatísticos que comentaron antes. Agora, en relación co... Unha cosa quedounos clara, que os servizos, que prácticamente son todos unipersoais, é dicir, é necesario, están altamente capacitados, a unha grande profesionalidade, pero cada un está a súa idade do técnico ou técnica de normalización lingüística. E isto é de hoxe, pero desde hai 30 anos que comezaron, é dicir, que é algo que non acaba de solucionarse, e vemos que hai moito máis éxito, ao mellor naqueles lugares onde realmente teñen esa posibilidade de ter máis persoal, non só de técnico, sino tamén un administrativo, porque moito do traballo burocrático, non o que acabas de decir tú, Ima, moito do vosso traballo vaise en preparar, cubrir formularios, atender subvencións, traballo administrativo máis que puramente, que é unha grande debilidade, non? A falta de persoal. Se queredes comentar algo rapidamente diso, que xa, como estou un pouco atrapallando, como é tan pouco tempo, desta falta de aproveitar esta profesionalidade, pero quizás vos que sodes as que tedes menos persoal. Xa dixen antes que a debilidade máis grande que tiña, por exemplo, o servizo, e que vexo no resto, cantos servizos hai que teñan máis dunha persoa? Hai moi pouquiños, incluso as grandes cidades, Ferrol, son 63.000 habitantes, dixeches, e hai unha persoa nada máis. Salientastes que era interesante o traballo en rede. Desde a Secretaría Xeral, o xandar unha rede, que tamén se fala dela no cuestionario. Non cumpre, pero está moi mal valorada, que chama a atención que todo o mundo pertence a esa rede, pero non a valoración, é dicir, unha maior parte dos servizos, e non só dos servizos, pertence á rede, pero non acaba de estar conforme con ese funcionamento. E despois hai, e falastes tamén dunha rede paralela que hai de
concellos pola lingua, que se realmente aúna os técnicos e as técnicas que traballan conxuntamente e rompe con esa soidade diaria de traballo. Un minuto. Son dúas redes, pero nada teñen que ver a rede da Xunta con a lingua. En a lingua, todos os concellos participantes da lingua, de diferentes cores políticas, de diferentes tamaños, de diferentes partes do país, teñen algo que dicir, temos xuntanzas. Nós somos quen propoñemos, quen decidimos, quen valoramos, quen avaliamos. É dicir, no caso da rede da Xunta, polo menos no noso caso, non participamos activamente en nada. É ben é certo que benvidas sexan unha actuación que nos mandan ou dúas ao ano, pero non é unha ferramenta que usemos para traballar en normalización lingüística. É dicir, no meu caso, se eu non estou traballando no Concello de Rois, o Concello de Rois non podería estar en a lingua. Diferente caso é na rede sí que podería estar, porque a ti se che mandan unha función, basta que haxa unha persoa que abra o espazo e logo que lle dé a publicidade que peche. É dicir, a creación da lingua foi por unha necesidade. É dicir, a rede que había non nos solucionaba a xestión dos proxectos colaborativos. Entón, son dúas redes, pero non unha non solapa a outra, porque as funcións dunha son diferentes ás da outra. É a miña percepción. Sí, temos dúas palabras pedidas. Veña, porque fala Rosa. Un pouco que acaba de dicir Inma, a rede de dinamización lingüística da Xunta de Galicia, quería tamén falar un pouquinho que se comentaba nos consellos. Rosa, non se escoita. Hola, bo día. Son Rosa do Servizo de Normalización Lingüística do Concello de Ames. Nada, comentaba, xa o comentou Inma, eu tamén cando introducíamos os datos deste traballo que se acaba de presentar, era unha matización que me gustaría facer. A rede de dinamización lingüística da Xunta de Galicia non formamos parte dela os servizos de normalización lingüística, forman parte dela os concellos que queren adherirse, sen ningún tipo de compromiso por parte dos concellos, nin ningún tipo de requisito por formar parte desa rede. Simplemente se vai, se asina e forman parte. Pois, unha vez ou dúas ao ano, eses concellos, supoño que case todos, reciben unha actuación, un concerto, un contacontos, un obradoiro. Iso é o que fai a rede agora mesmo. Comentaba antes, comentábase que había alrededor de 61 servizos de normalización lingüística no país, de 300 e pico concellos. Entón, eu creo que é ben non quedarmos coa imaxe das 5 favas contadas ou das 4 favas contadas que están agora mesmo na mesa, que son servizos que están traballando e que están funcionando como poden. Con eles tamén está a Mónica, que vou dicir eu a parte da presidenta da Cotenor, é a técnica de normalización lingüística do Concello de Ourense, un servizo, se non corríxeme Mónica, neste momento completamente paralizada a súa actividade por decisión política. Entón, é complexa. Dentro da rede, o secretario xeral que estaba aquí a primeira hora, que mágoa que non quedara, pero falaba que tiña 41 servizos dentro da rede. Ostras, en todo o país, 41 servizos de 300 e pico concellos, e que non hai ningún tipo de planificación integral que se realmente... Estou con Ana e quero felicitar especialmente por a súa intervención. Se queremos cambiar o rumbo, se hai vontade, podémoslo facer, pero con 41 servizos unipersoais, sen traballo administrativo, dedicado a outras funcións que nada teñen que ver coa dinamización lingüística, en moitos casos, é complexo, por moita vontade, ilusión, compromiso, que consta o que nos consta a todos que poñemos as técnicas e os técnicos. Entón, a situación é crítica dos servizos de normalización lingüística despois de 30 anos, por lo menos a miña visión persoal. Grazas, Rosa. Atrás... Alicia.
Creo que tamén quedou claro bueno, que a maioría dos servizos agora mesmo son servizos estables que estabilizaron por imperativo legal, porque moitos levábamos 20 e pico anos traballando no mesmo servizo e seguíamos sendo temporais. Estabilizamos por imperativo legal. Exacto. Grazas, Hola, son Alicia, traballo no Concello de Ribeira, pero tocoume desde o ano 20 coordinar a rede de dinamización lingüística. Como houbo varias intervencións que falaron da rede, Rosa xa dixo moito do que eu quería dicir. Claro, na rede agora mesmo son 256 membros adheridos. Isto implica que 256 alcaldes, alcaldesas, presidentes ou presidentas de GDRs, a parte de reitor, reitora da universidade, ou presidente, presidenta da deputación, nun momento determinado decidiron levar a pleno municipal ou o órgano que corresponda, segundo a entidade, unha aprobación dunha adhesión que implica, o traballo que implica, sobre a lingua. Iso xa é o gran éxito da rede de dinamización lingüística, porque, claro, órganos colexiados nos concellos é que hai aqueles que hai, e sabe o Bea que é a alcaldesa. O sea, dar avante, poñer un pé diante para aprobar iso en pleno xa é o gran éxito. Que sucede? Nós aquí estamos falando servizos de dinamización lingüística, de normalización lingüística dos concellos. Claro, dábame pena, porque queda a reda como a quen unha cousa terrible. Na enquisa era no final, non recordo a frase, creo que era é útil a rede de dinamización lingüística, sí, non? Claro, unha pena. Pero, que é útil? Que temos 256 asinantes dunha vontade de colaborar no que faga falta, porque nunca se lles pediu que pagasen, o que se lles fai é outorgar, enviar accións de dinamización do uso da lingua. Vos aquí sodes normalizadoras e tendes, claro, hai técnicas, pero que somos os que están, aquí non hai máis. Entón, temos que traballar con concellos nos que non existe servizo, que é precisamente nos que hai que facer incluso maior interacción. Moitas veces digo, pero non, na rede imos facendo caracol por toda Galicia e queda o concello de... Pero hai servizo. O seguinte, para que as accións de dinamización realmente cheguen a toda Galicia. Alicia, é complicado entendelo desde o punto de vista dos servizos, desde o punto de vista cotenol, desde o punto de vista nós, traballadores da lingua. Pero claro, é ampla. Desculpade, que eu me enredo un mundo. Nada, pois iso. Pero perfecto, grazas. Bea, querías dicir algo? A ver, eu nada, é breve precisamente sobre a rede. Dixo Alicia, non quero dicir, son alcaldesa nun concello pequenico, moi pequeno, de 1.200 habitantes, que non pode ter servizo de normalización dentro das ferramentas, de ordenanzas, cláusulas e demais. A normalizadora intento ser eu cando poido. Ben, a rede de dinamización lingüística en Ferrol, no que levo 28 ou 30 anos, non sei, de técnica de normalización, o Concello de Ferrol pertence á rede. O Concello no que sou alcaldesa non pertence á rede. Viríanos moi ben esas actuacións, porque cando recibo en Ferrol digo que ben me viñan para Moeche, que non temos cartos para actividades culturais. Pero por coherencia non nos sumamos, aínda que nos viñese ben algunhas cousas. Porque a rede de dinamización, ao final, si nos dá accións culturais, pero non cobre as necesidades que realmente existen para a lingua en todos os concellos. Para min a rede, faime pensar naquela idea que era o consorcio, que foi a primeira idea, era o que ia ser un consorcio no que estaríamos concellos, xunta, deputacións, creo que ata as universidades e que os secretarios da lingua defendeu no seu momento, pero a verdade, cando chegas a un cargo, ás veces o que defendes non sempre o podes facer, non sei o resto das razóns. Pero a rede queda insuficiente e ás veces o que fai é que haxa 256 persoas asinantes ou entidades, pero que a veces serve simplemente para lavarnos a cara. Bueno, asinei e xa cumprín. Eu creo que ten que ir a máis a rede, debería de pedirnos máis aos concellos e sería entón daquela cando, sería moi bo sumarse.
Alguén máis quere intervir? Ten algunha... Ben, queredes descansar, que son horas, pero que non... Bueno, a segunda parte sí que se exporán iniciativas e non sei se poderán profundizar algo nalgúna dos resultados da enquisa, que casi, ben, falamos así un pouco por riba, non sei, ímolo deixar aí, moitas grazas pola vosa participación, e vos por aguantarnos, non? Que dixetes? Por invitarnos. E volvemos en nada, en 20 minutos.
Comezamos. Ben, bo día. Comezamos, despois desta tan necesaria e exhaustiva análise que acabamos de achegarnos a ela agora pola mañá, imos pechar a mañá cunha mesa, chamolleo cunha mesa de alegrías, non? Na que imos coñecer algúns proxectos que se están desenvolvendo desde a administración local en diferentes ámbitos. Todos eles ramalletes de esperanza para un futuro que, por forza, ten que mellorar o presente. Voulle coller prestado a SES o título da canción que lle pon nome ao novo disco que está a punto de presentar para dicir que os servizos de normalización lingüística, as técnicas e os técnicos de normalización lingüística nadamos na incerteza. Eu creo que quedou claro pola mañá. Pero, aínda nadando na incerteza, non deixamos nunca de bracear. Veñan as tempestades que veñan. Asumimos as invernías, porque temos que asumilas, pero sempre buscando ocos para tecermos primaveras cos pés ben asentados no chan, sabendo onde estamos, non? E se de algo podemos fachendear, son palabras que saíron xa pola mañá, as técnicas e as técnicos, as persoas que estamos nos servizos de normalización lingüística, e de ilusión, de compromiso con o noso traballo, de optimismo, porque somos persoas optimistas, case todas nós, de compañeirismo e de constancia. 5 palabras que definen moi ben as compañeiras Marta, Adela, Conchi e o compañeiro Gabino, aos que hoxe acompaño nesta mesa. Grazas aos 4, antes de nada, por aceptar o convite e por virnos contar un anaquiño do voso traballo. Vai comezar Marta Besada, que é a técnica de normalización lingüística, digo técnica porque ten, bueno, agora mesmo creo que non, pero ten compañeira, un servizo que ten 2 técnicas do Departamento de Lingua do Concello de Santiago. E hoxe vai nos falar dunha iniciativa que levan anos desenvolvendo con éxito e que se dirixe a persoas procedentes doutras comunidades lingüísticas, a santiagueses e santiaguesas, pero que proceden doutra comunidade lingüística. Son os obradoiros de acollemento lingüístico e o programa ELOS. Despois será a vez de Adela Pita, a técnica, aquí sí é a técnica, porque é a que hai no Concello de Narón, a técnica de normalización lingüística do Concello de Narón, e vai nos presentar 3 proxectos que desenvolven ali no ámbito socioeconómico, algún deles tamén en colaboración co ámbito educativo. Sería o proxecto Xera, o proxecto Narón Gaña co Galego e o proxecto Galego Viaxeiro. Despois será a quenda de Gabino Vázquez Grandío. Gabino é antropólogo e técnico do Seminario de Sociolingüística da Real Academia Galega, e últimamente tamén compañeira das técnicas e dos técnicos de normalización lingüística, pois desde 2021 participa no proxecto do que hoxe nos vai falar, o proxecto Modo Galego Actívao, que é unha iniciativa de investigación e acción en dinamización lingüística que desde hai 3 anos puxo en marcha, de xeito colaborativo, a Real Academia Galega e o Concello de Ames, e que pon o foco nos espazos de socialización da educación formal e non formal. Un proxecto que se pilotou e que se está pilotando en Ames, pero que está a camiño tamén de estenderse a outros concellos interesados. E, por último, pechará a mesa Conchi Cochón, que a técnica tamén, porque é a única técnica que hai no Concello de Pontevedra, para falarnos de varios proxectos colaborativos e cooperativos entre diferentes administracións. Conchi, eu creo que non se vai centrar tanto nos propios proxectos, senón en como se xestaron, ou que é o mesmo, en como a necesidade nos obriga a aguzar o enxeño para sacar adiante iniciativas colaborativas entre administracións moi dispares que asumen a responsabilidade que lle corresponde de mirar polo ben común. Entón, xa, sen máis, porque imos así un pouco asustados, pois doulle xa a palabra. Comeza a Marta, cando queira. Grazas. Bo día. Non, non toca nada. Vale. Hoxe tocoume falar sobre os programas que desenvolve o Concello de Santiago arredor do acollemento lingüístico. Entón, antes de nada, queríamos facer recordatorio de que hai un plan de normalización lingüística do ano 2004 onde xa se recollían obxectivos e medidas arredor desta área, da área de inmigración, para incorporar a poboación inmigrante, a poboación que provén de outras comunidades lingüísticas,
a unha oferta accesible, atractiva, gratuita de calidade e con varias medidas. Vou ir un pouco rápido por cuestión de tempo, entón o mellor vedes que salto algo, se queredes despois falamos de máis cousas. Hai algunhas medidas sobre isto que si desenvolveu o Concello de Santiago. Existen 2 programas para o acollemento de persoas provenientes destas outras comunidades lingüísticas. Os obradoiros de acollemento lingüístico, que hai outros concellos que tamén os desenvolveron, e tamén un programa de voluntariado de parellas lingüísticas, que establece parellas lingüísticas, o programa ELOS. Empezamos polos obradoiros. Que son? Son cursos obradoiros presenciais dunha duración breve para chegarse por primeira vez á lingua e comezar a desenvolver as destrezas básicas de comprensión e produción oral e escrita. Poderíamos quedar aquí nesta definición básica, pero que son os obradoiros realmente? Funcionan como un espazo de benvida, como un espazo de acollemento onde se tecen redes entre as persoas asistentes que as fan sentirse a gusto, onde se pode valorar a multiculturalidade e a cultura de orixe, onde se xuntan persoas con experiencias de situacións similares, en tanto que son provenientes de lugares tan diversos como Argentina, Venezuela, Brasil, Estados Unidos, Italia, Xapón. Hai variedade inmensa. Son obradoiros próximos, que se fan na porta da casa, no propio Concello, que se difunden a través de canles moi próximas, ademais desde o Departamento de Lingua, desde os servizos sociais, desde o Departamento de Migracións, desde asociacións de persoas migrantes, a de Venezuela aquí funciona moito. Entón, son obradoiros onde tamén se coñece non só a lingua, senón o propio Concello. Son obradoiros de proximidade, logo. Viaxamos tamén a outros lugares de Galicia porque son obradoiros onde se fala da cultura e da historia e da administración, e incluso tamén se lles dá formación sobre como moverse. Son obradoiros, en definitiva, onde se goza falando, lendo, escoitando música, visitando algún museo ou asistindo a algunha representación teatral ou actividade cultural que poida haber no Concello, a través de diferentes propostas semanais. O trato cercano de establecemento destas redes dos obradoiros e de quen axuda a romper esas barreiras psicolóxicas que nos impiden probar outras cousas como soltarse a falar na lingua de acollida, na nosa, neste caso, pivotan no noso caso sobre a figura dun profesor guía que comprende moi ben a dinámica e a situación de cada unha das persoas, que se implica moitas veces a nivel persoal tamén para favorecer este carácter integrador dos obradoiros. Así, os obxectivos son sinxelos: acoller a través do galego, favorecer a cohesión social, facilitarlles o proceso de adaptación ás persoas que chegan e poñer tamén en valor a multiculturalidade. O público que se dirixe son as persoas que proceden de outras comunidades lingüísticas, pero tamén hai persoas de aquí que nunca tiveron contacto co galego ou non quixeron telo, e que se nos achegan. Déronsenos algúns casos, por iso tamén abrimos un pouco abano a iso. A convocatoria son 2 sesións, son 2 quendas, que se dividen en primavera e en outono e teñen unha duración de 36 horas lectivas. Distribúense en 2 sesións semanais dunha hora e media e cada quenda nos últimos anos conta con 2 obradoiros, un en horario de mañá e outro en horario de tarde, en 2 niveis, un de iniciación e outro de afondamento ou de continuación por propia demanda do alumnado que quería continuar asistindo a obradoiros deste tipo para seguir mantendo esa rede, esa relación. E isto tamén vai enlazar un pouco co proxecto de parellas lingüísticas que imos comentar despois. Entón, son 4 obradoiros anuais con 25 prazas cada un, 100 en total. Os requisitos son sinxelos, non hai ningún requirimento legal, non fai falta ter un documento de residencia nin de acreditación español. Só hai que cubrir un formulario con datos básicos e unha cousa que lles importa moito
é que se expide un certificado, un documento acreditativo sobre a participación no Obradoiro, que poden utilizar para a documentación para demostrar arraigo a hora de pedir o permiso de residencia. Vale, estas son unhas poucas imaxes sobre o desenvolvemento dos obradoiros. Vedes que a central desenvolvese na aula, pero tamén hai visitas a, como dicíamos, o Parque de Bombeiros, o museo, a Praza de Abastos, coñecen a cidade, coñecen o contorno onde viven. E a última é a da festa final, que se instaurou tamén por propia demanda do alumnado, que é unha festa de convivencia onde cada quen leva unha comida típica do seu lugar de orixe. Eles chamanlles festa do traje, que sabería o profesor explicar ben de onde xurdiu iso, pero é que é a festa do trouxen, sería, en todo caso, traducido o noso. Mais, outras experiencias de obradoiros que se desenvolveron noutros concellos. En Ames, lévanos desenvolvendo desde o ano 2004, imparte persoal técnico en prácticas do concello e colaboran tamén o Servizo de Atención ao Migrante para dar a formación legal. Díxome Rosa que xa levaban alrededor de 600 persoas inscritas. Carballo tamén nos leva desenvolvendo desde o ano 2005 e outros concellos que os desenvolveron, cada quen co seu modelo, foron Vigo, Rianxo ou Ribeira. Vale. Valería o actual sistema CELGA para o acollemento lingüístico? Isto formou estes motivos, estudounos tamén Rosa nunha comunicación deste mesmo foro hai uns anos, permitímonos lembrala. Non valerían porque os requisitos legais imposibilitan que moitas persoas non poidan inscribirse, a información da convocatoria non é accesible, hai unha difusión a través do DOGA, basicamente, a oferta formativa é escasa e de pouca utilidade para o nivel CELGA 1, que sería o adecuado para persoas que se están achegando por primeira vez a lingua. O formato de teleformación tampouco favorece ao acollemento nin a cohesión social, non se acredita asistencia a un curso nin a participación, é dicir, que está enfocado a obter un título que en realidade tampouco serve para moito, un nivel CELGA 1 a nivel administrativo. En relación con iso, a valoración que se lle fai a esta actividade é que son unha ferramenta e un espazo para as persoas que se asentan no concello, sen un coñecemento acaído da lingua e para a súa integración. Aproveitanse outros recursos da lingua e o seu soporte fundamental baseanse en valores como a proximidade, da que falábamos, a empatía, o respeto e a creación de redes e a integración. É moi importante para a creación de redes tamén, dinos o profesor, que crea un grupo de WhatsApp ao principio onde todos se sinten partícipes, arroupados e onde só se fala galego, ademais. Desde aí tamén mándalles moita información sobre actividades semanais que poden ir facendo. Desde o ano 2020, no Concello inscribironse máis de 500 persoas, aínda que tamén hai que dicir que hai unha porcentaxe bastante alta que o vai abandonando por cuestións de inestabilidade laboral ou de cambios de residencia. Son persoas que teñen moito cambio na súa vida para chegar a sentarse. Entón, deste programa emana o outro do que imos falar, que é ELOS. É un programa que establece parellas lingüísticas que se comprometen a conversar en galego cando menos unha hora a semana. Isto é o básico. Esta iniciativa naceu vinculada a estes obradoiros de acollemento os que acabamos de presentar e foi o propio alumnado dos obradoiros quen expuxo o complicado que resulta consolidar e desenvolver as destrezas debido á dificultade de se relacionar en galego unha vez rematada a formación.
Unha das queixas máis reiteradas é que as persoas galegofalantes, ao advertir que a súa interlocutora non é galega, pasan inmediatamente ao castelán, e mesmo cando a persoa de fora manifesta expresamente o seu desexo de que falen na lingua propia. O alumnado tamén se queixaba de que o que puderan aprender no curso ian no perdendo pouco tempo, por iso tamén se estendeu a segunda edición dos obradoiros, a de afondamento. Nun deses obradoiros, como parte dun exercicio de clase, o alumnado creou a campaña Fálame galego, quero aprender, que se baseaba na distribución destas chapas, basicamente, para que as persoas interlocutoras soubesen que querían expresamente, a pesar do seu acento, que se lles dirixisen en galego. Obviamente, unha vez posto en marcha, a oferta non se circunscribe só ao alumnado dos obradoiros, senón á sociedade en xeral. Cales son os obxectivos? Ofrecer unha opción para a aprendizaxe informal, para esas persoas que non contan cunha rede social que llo poida facilitar, canalizar o interese de moitas persoas por colaborar voluntariamente coa extensión do uso do galego, que as hai, pero aínda queremos máis porque nos faltan, contribuir á valoración e ao prestixio da lingua facendo patente o interese que experta en persoas de outras comunidades e tamén demostrando a súa utilidade como vía para a integración social, achegar unha ferramenta de integración social a través de galego e contribuir ao intercambio de palabras, pero tamén de experiencias, puntos de vistas ou tradicións de diferentes culturas. Isto é o que enriquece a multiculturalidade. Como se establece unha parella lingüística? Existen 2 formularios en liña. Un para quen quere aprender e outro para quen quere compartir. Están colgados na páxina web do Departamento de Lingua. No formulario para quen quere aprender, as preguntas son moi sinxelas. Datos básicos, pregúntase a lingua habitual, outra lingua que fale, isto é interesante para as persoas que queren compartir, despois comento por qué, canto tempo leva vivindo en Galicia, se recibiu clases, o tempo de que dispón. E a quen quere compartir tamén se lle preguntan os datos de formación e competencia en galego e que outra lingua lle interesaría aprender ou practicar. Isto é o intercambio final, porque tamén vai haber aí unha retroalimentación, a parte de intereses e afeccións. E aí temos despois a figura do coordinador do programa, que vendo intereses, combinando un pouco todos estes datos, concerta un primeiro encontro, as dúas persoas que se xuntan en un encontro presencial, as dúas persoas que se xuntan aceptan, se están de acordo, e a partir de aí camiñan soas. Incluso repárteselles un decálogo para ser unha parella lingüística feliz, con unhas pequenas normas, que tamén está colgado na páxina web, e nada, e a partir de aí camiñan soas. Tamén hai unha relación co coordinador que vai facendo un seguimento cada canto tempo sobre como vai indo a cousa. Hai parellas que se manteñen, outras que se desfán, moitas veces tamén porque pasan a ser amigas, entón ofrecen os servizos por outro lado. Fanse actividades grupais e as persoas galegofalantes xa no formulario o que dicía, que se lles pregunta polo outro idioma, isto xa o comentamos. O programa comezou a funcionar a mediados do ano 2021, agora mesmo hai 144 persoas que ofrecen galego e 176 que queren aprendelo, buscamos persoas voluntarias, así que se alguén quere que se anote, que teña unha horiña a semana, o número de parellas lingüísticas é variable, polo que comentaba antes, que algunha se vai desfacendo por cuestións variadas, pero vanse formando outras. O proxecto foi Premio 1000 Primaveras da Coordinadora de Traballadores de Normalización Lingüística do ano 2023. Como valoración, consideramos que é un proxecto sinxelo pero eficaz que ofrece a oportunidade de que contacten e se coñezan persoas que están dispostas a dedicar tempo ao intercambio lingüístico e reiterase nos valores dos obradoiros de acollemento, a proximidade, a empatía, o respeto, a integración, o lecer. Participar nun programa destas características é unha forma motivadora e fácil de adquirir maior competencia lingüística para os novos falantes, pero tamén é un acicate para coidar e mellorar a calidade do idioma das persoas galegofalantes que se suman a colaborar.
O contacto que facilita o programa ELOS entre persoas de diferentes procedencias resulta tamén atractivo para coñecer outras culturas, lugares e incluso outras linguas. E a través da conversa con persoas que se achegan ao galego desde calquera lugar do mundo. Para que un programa destas características funcione, é imprescindible a colaboración entre departamentos. Aí están o Departamento de Migracións, hai alumnado Erasmus, o Padrón de Habitantes, tanto para difundir información como para despois funcionar nese boca a boca de que falábamos. E se me permitides, vou vos poñer o último vídeo editado polo programa, dura un minutiño só, creo que non me paso de tempo, non, Rosa? No, máis ben. Vou. De Galicia, o Bernamor. O clima, é verdade. O clima. A xente, a súa xente. O sentido do humor, a retranca. A comida. A comida. O queixo. O peixe. O magosto. Pero hai outro tesouro que ás veces parece que preferides agochar. A lingua, para poder ler os vosos libros e entender as vosas cancións. A lingua, porque ya quero transmitir a miña filla. A lingua, porque o voso xeito de ser está na lingua. A vosa lingua é o voso maior tesouro. Compartídeo! Bueno, moi ben, xusto así no tempo, e damos de paso a Adela, non sei se cambiamos de... Faltarme cousas, pero despois gardaremos un anaquiño para que poidamos comentar o que consideredes. Cambiamos. Tamén ten chapas por aquí, Marta, se alguén anda rápido pode levar algunha, Ben, bueno, son Adela, veño de Narón, do Servicio de Normalización Lingüística, e vou vos falar de 3 proxectos que estamos levando a cabo no servizo. Estes 3 proxectos son en Narón Galego Viaxeiro, Narón Gaña co Galego e Xera, e van dirixidos a diferentes ámbitos, o ámbito do turismo, o ámbito do comercio local e o ámbito da mocidade. Ben, este proxecto en Narón Galego Viaxeiro botámoslo a andar este ano. Trátase, bueno, teño aquí a guía impresa, trátase dunha pequena guía para aquelas persoas que veñen visitar Narón, ainda que pode ser extrapolable a Galicia, a calquera sitio de Galicia, e un pouco que queren vivir unha aventura lingüística, é dicir, lanzarse a falar galego pois durante a súa estadía. É dicir, se van a un bar, pois pedir unha cervexa ou un café con leite en galego, ou se van a un restaurante, pedir algo de comer en galego, intentar coñecer xente usando galego, vale? Todo este tipo de cousas que se fai, bueno, cando estás de visita nun lugar. A guía, bueno, pois contén vocabulario e fraseoloxía útil para estes ámbitos, vale? Pois eso, para coñecer xente, preguntar algún enderezo, para saudar, para coñecer o contorno, como se chama os animais, as plantas, as árbores, e inclúe o galego, o español e o inglés. A idea é ir aumentando idiomas en posteriores edicións, vale? Esta guía o que busca un pouco é poñer en valor o galego a través do turismo e, bueno, eso, pois facilitándolle material a turista ou ao turista para que poida, pois eso, que quere empregar o galego, pois que o poida facer, vale? Que teña algún recurso para facelo. E a idea final, o obxectivo final, sería un pouco incrementar o uso do galego no ámbito local, é dicir,
a idea é que se un turista chega preguntando en galego que podeme poñer un café con leite, pois que esa é a idea. Despois, que desde o ámbito da restauración ou algo así, que lle respondan en galego, é dicir, animando tamén, implicando o uso do galego. Esta guía pódese descargar neste código QR que hai aquí, tamén na página web do servizo, tamén a poden descargar, ou se non recoller impresa, na Oficina de Turismo, no CIMIX, no Pazo da Cultura, en diferentes hotéis e hostais de Narón. Que temos en proceso que hai que mellorar neste proxecto? Pois un pouco implementar un procedimento de avaliación, é dicir, vemos que a descargan na web, vemos que se a recollen nos locais, pero tampouco sabemos ata que punto despois chegan a un bar ou intentan coñecer xente e usan o galego. Entón, habería que darlle unha volta para poñer algún tipo de procedimento que saber se está funcionando ou non funciona. E outro das cousas que temos en proceso é falar cos sectores que poderían estar implicados para explicarlles ben o proxecto, para que se alguén lles ven falando en galego, que lle respondan en galego, é dicir, un pouco de sensibilización. Todo se andará, pero vamos pouco a pouco. Este sería o proxecto en Narón gaña co galego. A ver, vou moi rápido, vou falar de 4 cousas, despois se tedes calquera dúbida, xa me preguntades. O seguinte proxecto do que quería falar era Narón gaña co galego, que vai dirixido ao comercio local. Este proxecto que buscamos un pouco é ofrecer formación, recursos e asesoramento lingüístico ao comercio local para aqueles que queiran desenvolver a súa actividade profesional en galego que o poidan facer. E despois tamén crear accións de dinamización lingüística para incrementar o uso do galego neste ámbito. O obxectivo fundamental é que se escoite máis galego no comercio local. Vou vos explicar así un pouquiño as diferentes accións que fixemos e as que funcionan ou non funcionan. Fixemos formación, creación de materiais, despois algunha acción de dinamización e todo isto facémolo en colaboración coa Asociación de Comerciantes de Narón. Sempre falamos con eles, toda a información sobre os proxectos ou as accións levanse a cabo a través da Asociación de Comerciantes para que se animen máis a participar. Con respecto á formación, non sei no resto de concellos, pero a min chegar ao comercio con formación é complicadísimo. É dicir, intentamos facer varias veces formación e non dábamos chegado a ter inscripción, porque, claro, teñen uns horarios intempestivos, entón, o que fixemos foi intentar dar todas as facilidades para que puideran asistir. Entón, fixemos un curso de marketing digital en Instagram, e as súas posibilidades para o comercio, e intentamos facilitar a participación o máximo posible, é dicir, fixémolo a través de videoconferencia, que podía ser presencial en directo ou despois podían descargar. Despois tamén traballamos contidos que lles interesan, eso fixémolo a través de enquisas para ver que contidos lles interesaban e, sobre todo, o que é formación do comercio que teña que ver con mellorar a imaxe nas redes sociais, venda en liña, todo este tipo de cousas. Despois o que ofrecimos tamén foi unha titoría individualizada, é dicir, algún par de sesións nas que se revisaban as súas redes, lles aconsellaban, mira, aquí eu cambiarei a isto, tiraría por aquí ou tiraría por alá, iso tamén o valoran moi positivamente. E despois tamén non só quedarnos para darlles ferramentas para mellorar a imaxe, senón para sensibilizar sobre o uso da lingua. Entón, tamén incluímos contidos nos que explicamos un pouco as vantaxes do uso do galego, é dicir, estatísticas, campañas que funcionan, todo este tipo de cousas. Despois, materiais, creamos diferentes materiais, podense descargar neste enlace de aquí que tedes na web do servizo. Vou vos mostrar así algún para que vexades, por exemplo, imaxes e rótulos para as redes sociais, para os escaparates, para as principais campañas comerciais.
Despois, para outro cartéis para animar a usar o galego, cartéis de aberto e pechado e outros materiais de difusión. E despois, aquí xa vos irei ensinando, adhesivos para agasallos e os stickers para WhatsApp. Con respecto á primeira parte de recursos que aparecen aquí en negro, teño que dicir que realmente non se lles ve nin moito interese, nin moita demanda, nin moito uso. É dicir, sí, algúns colleron os materiais, pero algúns nin os colgaron, nin os puxeron visibles, vale? Outros sí, pero... Por exemplo, as imaxes, o que se intentaba facer era, a través das redes sociais, animar a que a xente merque no pequeno comercio, no comercio local, e que o faga en galego. É dicir, aquí puxemos a das rebaixas, pero para o día da nai, para o día do pai... Mira, vou vos ensinar así algún. Podense descargar aquí. Entón, por exemplo, para o día da nai, Narón a loumiña co galego. Para... Por exemplo, intentamos meter o Día das Letras Galegas como campaña comercial para iso que poñelo, como xa que festexamos o noso día, pois que a xente anime a agasallar a alguén mercando en galego, mercando no comercio local, pero, bueno, temos que dicir que non se usou moito. Despois, por exemplo, o Día do Pai, por exemplo, Narón agarima co galego, Narón, para o Día dos Namorados, namora co galego, é dicir, xogando un pouco co tema de mercar no comercio local e facelo en galego. Despois, estes cartéis en formato mesa e formato porta, que sería para animar a que a xente que vai a mercar que o faga en galego. Ou os cartéis de aberto e pechado, vale? Estes, eu o que vin é que non tiveron moita demanda, vale? Estes, por exemplo, sí, os adhesivos para agasallos, temos, bueno, tedes por aquí, sería deste estilo, non? Entregamos os que fixera a mesa. Entón, serían os adhesivos para agasallos e os stickers para WhatsApp, estes sí que realmente tiveron demanda, é dicir, de vez en cando ainda piden que ellos enviemos ou que para utilizalos, vale? Vale, despois explico-vos a valoración xeral, vale? Despois, en dinamización lingüística levamos uns anos facendo obradoiros de cantos de Nadal e están funcionando moi ben. É dicir, o que se fan son obradoiros para poñer en valor o Nadal galego, normalmente participan máis ben familias, pero, bueno, está aberto a todo o mundo. Entón, ensínaselles algúns vilancicos, cantos de Nadal, cantos de Reis, a importancia dos cantos de Nadal, como se facía antigamente, ir polas casas para pedir o aguinaldo, todo este tipo de cousas. E despois vaise polos comercios, con acompañamento musical, pedindo o aguinaldo, cantando os vilancicos e pedindo o aguinaldo. Previamente falamos cos comercios para que teñan preparado algo, e sempre lle están unhas lambetadas ou algún pequeno agasallo ás persoas participantes, vale? Este sí que hai demanda e bastante participación nestes obradoiros. Así, a modo global, que é o que valoran os comercios ou o que vexo que lles interesa, que é o que máis demandan? Accións de dinamización lingüística nas que se visibiliza o comercio. Materiais menos, pero dos que lles interesan son cousas orixinais, vistosas, que chamen a atención, non? E despois formación, que teña que ver con todo o que é a venda en liña, con mellorar a imaxe nas redes sociais e contidos deste estilo. E por último, non sei como vou falar do proxecto Xera. O proxecto Xera é un proxecto no que o alumnado da ESO propón propostas normalizadoras, é dicir, dáselles como vía libre, que decidan o ámbito que queren, que ven algún problema e que queren dinamizar. Entón propoñen as ideas para normalizar ese ámbito, pero non se as propoñen, senón que as teñen que implicarse, desenvolvelas, leválas a cabo, todo este tipo de cousas. Despois, por exemplo, a día de hoxe fixéronse dúas propostas normalizadoras: froitas e verduras en galego e coida a túa lingua. Froitas e verduras en galego,
o que fixo o alumnado, bueno, este vai evolucionando o proxecto. Ao principio dicían rotulación en galego, non definían a mellor ben o ámbito, entón despois a través do profesorado que os vai axudando, pois van definindo un ámbito, concretando, vale? Entón decidiron facer uns cartéis para poñer nas froitarías para que a xente aprenda o nome das froitas e das verduras en galego e que se anime a mercar nesta lingua. Entón, fixéronse uns cartéis para poñer en sitio visible no local e despois tamén se fixeron como estes folletos para que a xente que quixera que os colla, que os poida levar para a casa. E despois tamén viñeronse arriba e dixeron, pois, por que non facemos un xogo pos nenos para que aprendan e tal? Entón, fixéronse unhas cartas tamén cos nomes das froitas e das verduras e entregáronse nas froitarías, vale? Este proxecto e todos os proxectos de Xera o que vos decía é que se impliquen, non? Que a mocidade que se implique. Entón, fixeron o deseño, foron ás froiterías, explicaronlles o proxecto, animaron a que participaran, o que sempre é ben recibido. Cando a mocidade chega a un local e di, mira, queremos facer isto, pois sempre vai ser mellor recibido que a mellor que veña ao Concello con outra actividade que xa están aquí con actividades. Entón, sempre se valora moi positivamente. E despois, o de Coida a túa lingua tamén foi outro ano que o que querían era que, sobre todo os nenos, que aprenderan léxico sanitario. E fixen un xogo de cartas tamén con nomes de enfermidades, de síntomas, de material médico, de músculos, partes do corpo, para que os nenos e as nenas aprendan dunha forma divertida, léxico sanitario, e o que fixeron foi falar co persoal de pediatría do Centro de Saúde de Narón e explicarles o proxecto, que buscaban con isto, e entregarles as cartas para que ellas entregaran despois ás familias. A valoración deste proxecto é moi positiva, polo que vos decía, que se implique a mocidade, por unha banda, son conscientes de que algo hai mal, é dicir, que detectan que o uso do galego non está ben, sensibilízanse sobre a situación da lingua, crean ideas, porque créanse moitísimas ideas, despois seleccionase unha das ideas e a que se leva a cabo, porque toda sería inviable, vale? É dicir, participan a mellor de cada vez a mellor 60 alumnos ou alumnas. Entón, escollese algunha delas e levana a cabo, vale? E despois son os que falan cos sectores implicados, vale? Para explicarles o proxecto, para que se animen a participar. Isto é todo. Moitísimas grazas. Genial, facemos o cambio agora. A Adela non lle tuve nin que poñer o papeliño, foi... Teño a ver, espera que... Teño tanto que dicir que... Se non o teño apuntado, vou por aí. Pero... Bueno, Hola, así, escoitase, non? Bueno, hola a todas e a todos. Eu son Gabino Vázquez Grandío, son, como dixo antes Rosa, técnico do Seminario de Sociolingüística da Real Academia Galega. E hoxe vou vos falar dun proxecto que se chama Modo Galego Activa, que é un proxecto que vimos desenvolvendo dende hai 4 anos, eu creo xa, en colaboración o Concello de Ames, a Real Academia Galega e os centros educativos, xeralmente a través dos seus equipos de dinamización. Aquí, nesta primeira diapositiva, puxenvos un proxecto colaborativo de investigación, acción en dinamización lingüística e gustaríame determe nesta idea da investigación-acción, que é un pouco o que define o espírito do proxecto e que refira a dúas cuestións. A primeira delas é que este proxecto xorde dunha colaboración previa que establecemos entre o Seminario de Sociolingüística e o Concello e os centros a través de proxectos de investigación. Entón, o Modo Galego Activo quere ser un intento de trascender ou de ir máis aló do diagnóstico e pasar a intervención, unha vez temos estes datos recollidos. E, a vez,
a forma da que estamos levando a cabo ou levando adiante esta intervención está pensada tamén como un contexto de investigación en dinamización lingüística, un pouco na liña do que sinalaban antes Joaquín Casares e Ana Iglesias de que botamos en falta ás veces pois que os proxectos de dinamización teñan un seguimento, teñan instrumentos que poidan medir a súa efectividade e nos poidan reorientar na maneira de traballar neste sector. Entón, ides ir vendo que cada unha das cousas que vamos facendo, pois intentamos que sexa a vez unha iniciativa dinamizadora e a vez poida ser avaliada, posta a proba e revisada no futuro, non? Esta primeira diapositiva fala desa investigación previa que se fixo, tedes aí 3 traballiños, están todos disponibles na página web da Academia, podedes entrar e descargalos. Salientaría aquí 2 deles, o primeiro a lingua no CEIP Agro do Muiño, porque fala da maneira da que se estableceu esta colaboración entre o seminario e os centros do Concello, que xorde da iniciativa dun propio centro educativo que quería, botaban en falta que quería que lle botásemos unha man en avaliar a súa situación sociolingüística. A raíz desa primeira colaboración, xunto co Concello decídese estender este estudo sociolingüístico a todo o territorio, aí tedes o mapa sociolingüístico escolar de Ames, proxectos subseguintes que foron xurdindo. Esas gráficas que puxen abaixo era un pouco para caracterizar como é Ames, sabedes, se non o coñecedes, supoño que o coñecedes todos, pero é un concello que ten unhas características un pouco particulares, é un concello que experimentou un crecemento demográfico bastante forte nos últimos anos, eso afecta sobre todo a súa pirámide poboacional, é un concello moi novo, e con moita presenza de xente de outros territorios. É unha circunstancia un pouco particular de Ames, pero o que nos levou a nós a ter este interese dentro do seminario en traballar neste territorio concreto é que pensamos que de alguna maneira está representando un perfil territorial, sociolóxico, cada vez máis frecuente en Galicia, nun contexto no que nos estamos a poboación concentrando no eixo atlántico, ao redor das grandes cidades, etc. Aquí estamos un poquinho, sería unha diapositiva xeral que non me vou deter moito, porque senón sí que non me vai dar tempo a falar de todo, sobre como está a situación en Ames de acordo a estas investigacións. O que vou destacar aquí, a figura da dereita, son a presenza da lingua galega nas familias, nos pais e nas nais, fronte ao alumnado. E o que vedes é que, a pesar deste boom demográfico, Ames mantense unha relación parella entre os grupos lingüísticos, a metade das familias son galegofalantes e a metade castelanfalantes, pero no alumnado o que avanza é o monolingüismo en castelán. E, ademais, isto garda unha certa relación co sistema educativo. Se vedes a outra figura, hai esta rayiña azul que indica como evoluciona a presenza do galego no alumnado conforme vai avanzando a súa escolarización. O que me quedo aí é con este descenso que se produce nas primeiras etapas, no primeiro contacto coa escolarización, que foi algo que nos chamou moito a atención destes resultados e que guiou, en boa parte, a maneira que tomou despois a intervención. Estes datos quixémonos transformar nun diagnóstico. E este diagnóstico é un diagnóstico en que se diferencia, non os datos do diagnóstico. O diagnóstico é que ten que acoutar problemas concretos nos que nós creemos que podemos facer algo. Resumímolo desta maneira, non? Un dos problemas é a desgaleguización do alumnado galegofalante, é dicir, hai un 50% do alumnado, máis ou menos, que sería galegofalante polo seu perfil familiar, e esta porcentaxe vaise retraendo coa escolarización. Entón, necesitamos facer dos contextos educativos espazos favorecedores do mantemento lingüístico e que fortalezan o uso lingüístico destes nenos que xa o teñen na familia. E, por outro lado, para o alumnado castelanfalante, o que temos é unha dificultade para a incorporación normalizada do galego polo castelanfalante e tamén do inmigrante, que é un perfil relevante no contexto de Ames. Para isto que temos é que mellorar a autoconfianza deste alumnado no emprego do galego, as competencias acabanas desenvolvendo, pero non as levan á práctica, e fomentar o seu uso, contribuindo tamén así o primeiro obxectivo. O sea, se hai parte do alumnado que se está a desgaleguizar é precisamente porque o contexto de escolarización non é favorecedor e invítaos a ese cambio, non? De aquí establecemos unha serie de obxectivos xerais específicos, non me vou deter, vou me quedar solamente cun obxectivo xeral que é o da activación lingüística, que é onde ven tamén esta idea do modo galego activa. Nos partimos da base de que o asunto das competencias, das competencias lingüísticas, da capacidade de expresarse, non debía ser o principal que debíamos traballar, porque de alguna maneira xa existe certa competencia en todo o alumnado. O problema era máis ben de
levar á práctica, de converter esta capacidade de falar en contextos controlados e leválo a outros contextos diferentes. E para isto, un dos obxectivos específicos no que máis traballamos neste proxecto é a creación de espazos seguros e estimulantes, contextos no que o alumnado, dunha maneira lúdica, poida poñer en práctica estas competencias, reforzando a autoconfianza, reforzando as propias competencias, etc. Aquí nos específicos podemos salientar tamén fomentar o uso de xeito positivo, vincular a mensaxes e experiencias positivas tamén este uso, achegar recursos e referentes, ese é un dos problemas que tamén nos comentou moito o profesorado, que ás veces teñen dificultades para desenvolver o seu labor en galego, intentar xerar o que na medida das nosas posibilidades recursos e, sobre todo, poñerlles ao seu alcance recursos que xa están disponibles e, en xeral, promover a reflexión sociolingüística tanto entre a rapazada como as persoas adultas. Deste diagnóstico temos estas características do proxecto. A primeira, que traballamos de maneira colaborativa, tanto nas decisións como nos recursos. Cada unha das actividades que se desenvolven ao abeiro do modo galego activa son propostas por algún dos axentes, ven o Seminario de Sociolingüística, ven o Servizo de Normalización, ven os equipos de dinamización, lévanse a reunións, discútense se é acaído ou non e cal será a maneira de leválo adiante, e tamén nos recursos. A Real Academia Galega co que pode contribúe, tamén o servizo e tamén os propios centros educativos. Que se orienta a educación infantil e a primaria, agora estamos traballando na ampliación a eso, pero, parecenos interesante traballar neste sector poboacional, polo que comentábamos, que nos dicían os datos, e, por outro lado, porque, ademais, é un sector cara ao que non hai tanta dinamización, en xeral, nos centros educativos, principalmente porque na secundaria hai profesorado especializado e tal, e segundo, pola maneira de traballar. Non parece que con adolescentes se pode traballar de maneiras coas que é máis complexo traballar en alumnado na educación infantil que nin sequera fala aínda, digo. Ten un enfoque integral, é dicir, nós non nos centramos tanto no que son os espazos máis formais, o que sería as interaccións na aula, o que pasa dentro das materias, senón na escola como lugar de convivencia, como espacio de socialización. Aquí ten un papel moi importante tamén o Concello, porque AMES caracteriza, entre outras cuestións, a súa política educativa por ter uns servizos de conciliación da vida familiar e laboral moi desenvolvidos, con persoal que depende directamente do Concello. Entón, tamén traballamos con esta xente para neses espazos que suceden dentro dos centros educativos, pero que non dependen directamente da educación formal, poder tamén traballar na normalización. É un marco de acción territorial, é dicir, nós, dende o primeiro momento, tratamos de traballar, ainda que sexa a través dos centros, co Concello en sí. Non é escoller un centro ou dous centros, senón intentar integrar a todo o Concello, tamén intentar integrar as familias, a veciñanza, na medida do posible. E, por último, esta característica da investigación e acción que é avaliado ano tras ano, cada unha das medidas que desplegamos, intentamos tamén despregar os dispositivos necesarios para avaliálo. Sobre a súa estrutura temporal, botou a andar no 2021 coa publicación do mapa sociolingüístico escolar de AMES, cunha primeira rolda de xuntanzas cos centros educativos, aí vedes en plena pandemia, todo o mundo con mascarillas, nos que trasladamos os resultados e tamén tivemos conversas cos equipos docentes e con distintos axentes para que nos fixesen eles a súa propia lectura destes resultados e nos dixesen se tiñan interese en levar adiante un proxecto destas características e de que maneira lles gustaría facelo. No 2022-2023 fixemos a primeira edición da programación e dai en diante ata a actualidade, anualmente vimos desenvolvendo novas edicións do modo galego activa, avaliando os resultados e facendo modificacións. Na estrutura de traballo, organizamos o traballo en 4 liñas. A primeira sería de difusión e sensibilización, que ten que ver con esta... Primeiro, dar a coñecer o proxecto, dar a coñecer o que estamos a facer, dar a coñecer a situación sociolingüística. A segunda sería as actividades de dinamización propiamente ditas, que son esas actividades que van orientadas aos nenos e nenas, co obxectivo de activar o uso do galego entre eles e elas. Unha terceira liña que ten que ver co traballo coas e cos profesionais, actividades de formación, a esas actividades de achega de recursos, etc. E a cuarta parte, que sería na que esa xa sería máis propia do seminario, ainda que participa todo o mundo igualmente, cada un dende o seu lugar, a da avaliación. Vou vos falar moi brevemente de cada un das cousas que facemos en cada unha desas 4 liñas, e con iso estaríamos.
Na primeira liña de traballo, difusión e sensibilización, bueno, pois enmarcamos aquí dende a propia creación colaborativa da marca, esta idea do modo galego activa, pois foi unha cousa que discutimos entre todas as persoas, botounos unha man unha empresa de marketing neste caso. Dicir que unha cousa xa estaba nun libro de Isa Vaquero, do de pensar moi ben o eslogan, pois vai máis aló de que sexa un nome que mole para o alumnado, que ten que molar. Nós vimos neste proxecto que a propia idea de modo galego activo é unha ferramenta a día de hoxe nos centros educativos que ten o profesorado a súa disposición para dicirlle ao alumnado o que quere conseguir deles. Ás veces, en vez de dicir, no, que esta materia é en galego, aquí agora din, hai que activar o modo galego e o alumnado xa entra nesa dinámica lúdica, é algo que o profesorado nos comentou que lles foi de bastante axuda. En xeral, todo o proxecto intenta xerar este ambiente no que se faga tamén doado a contribución do profesorado e que sexa favorable. Hai moita xente xa nos centros educativos que quere tirar polo galego no alumnado, entón darlle a condición de oportunidade, digamos. Unha campaña de comunicación que incluiu a elaboración de uns vídeos breves, publicitarios, para distribuir polo Concello, entre as familias, etc., coas cuestións máis importantes do proxecto e das investigacións anteriores. O Concello deu-nos a oportunidade de colaborar coa súa radio local, entón, en cada edición intentamos que na radio haxa tamén comunicación do que estamos a facer nos centros educativos, charlas divulgativas. O ano pasado estivo Singala ali contribuindo a esta divulgación xa no ámbito das familias, máis ben, a edición de materiais complementarios para o profesorado, etc. Na liña 2, a de liña de traballo de iniciativas de dinamización lingüística, pois temos por unha banda calquera iniciativa de dinamización lingüística que queiran achegar os centros educativos, moitas veces fan a coincidir co calendario do proxecto, así mesmo fai o Concello, entón aí xa se marcan as charlas, actividades de modelado, é dicir, expoñer o alumnado a referentes de interese para eles, actividades interxeracionais, no propia radio cuestións relativas a estas. E despois un evento que todos os anos se repite, que digamos que é como o plato central da programación anual, que é o programa de compromiso lingüístico. Vadesme desculpar un segundo, porque teño unha alarma para comer. O programa de compromiso lingüístico que é unha actividade inspirada nos 21 días co galego e máis, e outras semellantes, como a Euskaraldía no País Vasco ou de entrada parla en catalán en Cataluña, que se non coñecedes este tipo de proxectos, o que adoitan facer é intentar establecer un tempo determinado, digamos, 3 semanas, no caso dos 21 días, agora nos estamos traballando co mes, e nese tempo conseguir da poboación obxectivo un compromiso por utilizar activamente a lingua que se quere fomentar neste caso. Nos escollémoslo primeiro porque sincronizaba moi ben coa propia idea da activación, segundo, porque xa era un paraugas temporal no que nos é moi doado, moi doado non, pero máis doado facer coincidir todo este calendario, etc., como que pon un principio e un fin. Despois é unha cuestión coñecida polo profesorado, que nos saíu que era unha iniciativa interesante que o profesorado coñecía e que entón xa tiña unha boa predisposición a participar niso, e ademais porque dentro deste paraugas da investigación e acción e a avaliación, estes programas existen aquí en Galicia, existen noutros lugares, pero nunca se avaliaron os seus efectos, é dicir, a recepción é positiva, os nenos pasano ben, sabémolo, guai. Pásano ben e tal, pero non sabemos se realmente funciona ou non. Adaptamos isto ás nosas características do proxecto e non vou entrar máis aló porque lo vou contar xa. Por último, todas as edicións pechan con un evento de peche que vai evolucionando ao longo dos anos. Voume deter, para rematar, no programa de compromiso lingüístico, como sucede e como foi evolucionando dende a primeira ata a edición actual. Este programa de compromiso lingüístico organízase a través dunha web, non? O primeiro ano foi nesa dai, se a queredes apuntar, ainda están disponibles, modogalego.academia.gal, a partir da segunda edición, modogalegoames.gal. Nesa web, o primeiro día deste compromiso, o alumnado recibe unhas instruccións, damoslle uns materiais que vos comentarei agora, e a partir desa primeira xornada inaugural, durante todo o tempo que dura o compromiso, que neste caso son 3 semanas máis unha plus, teñen que visitar o blog. A través deste blog ou desta web, é un soporte ideal para distribuir, achegar o material ao profesorado, mandar saúdos de xente, de persoeiros, de músicos, etc., de actores, actrices, para o alumnado, para animar e, en xeral, dinamizar toda a experiencia.
Na duración actual sería unha semana, sería un mes, máis unha semana previa na que se xera xa unha motivación nos centros, unha expectación, vai suceder algo, a partir do luns que ven vai haber algo nos centros. O primeiro día preséntase o programa e repártense os materiais. O material fundamental é un contrato que vos ensinarei agora, no que o profesorado e o alumnado da súa aula, aquí estamos traballando con titores e titoras, entón é un profe por aula, digamos, se dá unha dinámica de negociación na que se presenta este compromiso como un reto, non? Entón o alumnado di, atreves a este reto ou non te atreves? Pois se te atreves a este reto, vas ter un premio, non? Se cumplimos o reto. É un reto colectivo no que xa veredes, pois o profesorado o mellor lles ofrece ter un recreo extra largo ao final do proxecto ou ver unha película e comer pipocas ou o que sexa, non? Aí dase esa dinámica que é moi motivadora para eles. Asínase este compromiso, de aquí en diante visítase diariamente o blog. Agora, iso vou contar mellor despois, agora traballamos cunha dinámica de retos diarios que é froito dos diagnósticos que fixemos, etc. E, a final, unha semana de repesca para estes retos que vos comentarei. Vou vos ensinar como foi a primeira edición, como é a edición de agora, e así xa se acaba de entender todo e vedes tamén a evolución. Aí tedes un exemplo dese acordo de compromiso, non? No que o alumnado da aula de 5 anos se comprometía a utilizar 3 semanas seguidas o galego e a cambio a súa profesora lles daría un día no que irían ao parque da tirolina, xogar máis tempo nos recunchos e traer xogos novos, non? A partir de aquí, na primeira edición empezaba un programa de actividades semanais nas que tratamos de explorar que tipo de cuestións eran tamén máis motivadoras ou menos para os nenos e nenas. Traballamos moito con actividades relacionadas coas tecnoloxías, relacionadas coa reflexión sociolingüística tamén, e coas relacións interxeracionais. Aquí, a parte de cousas que fixemos, era o ano no que empezaba o chat GPT e todas estas cousas, a parte de cousas que fixemos con inteligencia artificial, etc., vedes aí unha rapaza coa súa avoa nunha actividade que consistía en facerlle unha entrevista para reconstruir a súa árbore sociolingüística. E foi moi interesante para moitos nenos e nenas ver como, que o mellor facían esa árbore, que era como unha árbore xenalóxica, na que todo o mundo falaba galego, e despois chegaba a eles e eles non eran a única persona de toda a súa familia, non? Aí vedes tamén unha maneira de involucrar o conxunto do Concello, a Corporación Municipal asinando o compromiso, etc. E despois, xa tal, con isto remato, unha folliña que se fixo no primeiro ano de activación. Nos tillamos este material colectivo que era o acordo e queríamos que eles tivesen tamén un material de reflexión individual. Entón fixemos unha folla de seguimento na que día a día eles valoraban, dedicaban 5 minutos a valorar se activaran ou non activaran o modo galego nun sistema de semáforos. Estas follas nos recollímolas, podémolas analizar, ver como evoluciona un programa deste tipo e modificalo nas sucesivas edicións. Con esos resultados, o que nos demos conta era que esa activación era irregular e seguía uns patróns ao longo das semanas, entón, como podíamos, ademais de outros problemas que había, que as actividades supoñan moita carga para o profesorado, etc., como podíamos converter isto en unha acción máis minimalista e que reforzase os puntos positivos e evitase o máximo das eivas que se sinalaran. Entón, aquí chegamos a esa dinámica de retos diarios na que a día de hoxe nos centros, no blog, se atopan unha entrada moito máis breve, na que non lle teñen que dedicar tanto tempo, máis centrada en transmitir materiais e referentes, e se lles presenta un pequeno reto diario que ten que ver co uso da lingua, de alguna maneira, ou coa súa valorización, non? Desa maneira, o alumnado tamén ten 24 horas para cumplilo, chega a casa, transmite a actividade que está facendo, etc., e teñen unha motivación que se está todos os días alimentando. Para seguir esta motivación e esta idea de cumplir os retos, dáselle un adhesivo que funciona como unha insignia e se colecciona. A folla de seguimento pasou a unha dinámica baseada nunha aplicación, que non vos la vou comentar, pero, ao final da aula, nunha aplicación, rexistran esa activación do modo galego, e o evento de pecha, aí tedes un reto no que consistía vir vestidos de cor, traer unha prenda de cor azul, que era a cor que se decidira que demostraba o compromiso coa lingua, un cole inteiro vestido de azul, etc. O traballo co monitorado, esta é outra das liñas, aí traballamos sobre todo en desenvolver un modelo lingüístico propio para este sector, traballamos en actividades de formación coas monitoras, aquí unha actividade tamén que non vou explicar, pero unha actividade de autoformación que foi bastante interesante para eles.
E na cuarta liña de traballo, as técnicas de avaliación e difusión. Aquí solamente comentar que traballamos con técnicas convencionais como enquisas de satisfacción ao alumnado e profesorado. Agora estamos traballando nun modelo experimental de avaliación previa e posterior á aplicación do programa, entrevistas, etc. E tamén esas actividades que están, eses instrumentos que non son xerais da investigación sociolingüística, senón que están feitos a medida do proxecto e son a vez, son asemade unha actividade de dinamización e unha actividade de intervención, como as follas de seguimento, a valoración na aplicación, etc. E aquí algúns resultados que non vou comentar. O que comentaría simplemente aquí é que o 80 e pico % declara que o pasa moi ben todas as edicións e que isto garda unha correlación co alumnado galegofalante. O alumnado galegofalante pasa unanimemente moi ben e ten unha recepción moi positiva porque sinten porque se sinten de alguma maneira apoderados ou reivindicados neste uso do galego durante este tempo. E nada máis. Así estaría. Moitas grazas. Gracias moito. Bueno, moitas grazas. Gabino, sinto que se xa cosa tan asustada, pero por aquí a falar igual que máis, entón. A todas, a mí me acaba de falar, por comprimir todo o que tiña pensado contarnos, pero a cousa é así apurada, pero por aquí nos andar, despois que nos dá tempo a comentar o que consideredes, e senón, nos corredores, estando as páxinas dos programas, a disposición de quen queira para chegar a información que se considera. Sí, total. Pero, como dicíamos, vais a camiño... O modo galego comezou en Ames, está Compostela arrancando tamén e camiño tamén de desenvolverse noutros concellos e, bueno, é un exemplo tamén dunha actividade que quere ser colaborativa, como as que nos vai falar agora Conchi, que se lle deixamos... Ben, moitas grazas polo convite para estar nestes encontros. Vou falar de algúns proxectos colaborativos, en todos participei directamente desde o Servizo de Normalización e vou falar segundo a miña experiencia, pero estades na sala, compañeiras e algún compañeiro que estades tamén neses proxectos. Entón, conto coa vosa voz para matizar, aclarar e corrixir todo o que non dea transmitido axeitadamente. Vou vos falar de como se xestaron estes proxectos, sobre todo para quen non nos coñecedes, como se xestionan e despois nas conclusións unhas propostas de mellora. Case todas as persoas que traballamos nos servizos de normalización de concellos, xa isto non é novo, nada do que vou dicir é novo, foi saindo toda a mañán. Afrontamos o día a día en soedade. Sempre penso que somos como feiticeiras antigas pechadas nunha torre, creando apócemas e sortilexios para convencer. Hai algúns lugares afortunados, como a Universidade de Santiago, ou o Concello da Coruña, ou o Concello de Santiago, onde as feiticeiras poden replicarse. Pero case todas temos en mente, na nosa soidade, de que existe unha illa mítica que chamamos Avalon, onde hai máis como nós. E isto é así desde o comezo, desde o principio. Desde que o ano 1995 unha serie de técnicas e técnicos uníronse para crear a Cotenol. Esa é a nosa Avalon, porque esa asociación busca unir forzas, compartir experiencias e organizar formación específica que é moi necesaria, totalmente necesaria, para mellorar o traballo en normalización da lingua. E ese traballo conxunto foi a cerna e a orixe de todo o que estaba por vir. Por exemplo, Ciberlingua. No ano 2000, xurdiu o primeiro proxecto colaborativo impulsado por, entre outras entidades, varios servizos de normalización municipais. Estaba dirixido a profesorado e a alumnado do primeiro ciclo de ESO, moito antes do Plan de Normalización Lingüística. Queríase incidir nas TIC, na alfabetización informática daquela, estamos no ano 2000, 2001, e no manexo do programa CLIC, que era un programa útil para crear materiais e contidos multimedia para o ensino. Na primeira edición estábamos 5 concellos e 3 entidades, foi medrando ata o ano 2004, onde xa estábamos 11 concellos e uniuse a obra social Caixa Galicia que colaborara daquela con 18.000 euros.
falamos do ano 2004. Ciberlingua non tivo continuidade, pero aprendemos moitísimo, aprendemos que podíamos unirnos e como facelo. E así naceron os seguintes proxectos colaborativos entre servizos de normalización locais, en algúns casos tamén con outras entidades. Vou vos falar brevísimamente de 5 iniciativas que seguen vivas a día de hoxe, inda que vedes aí que foron nacendo ao longo do tempo. A primeira delas, o Club de Debate, naceu no ano 2012, cando se uniron, ou nos unimos 13 concellos para compartir a realización desta actividade. Partíase da experiencia previa do Concello de Pontevedra, que levaba anos organizando de maneira local. Como o seu nome é transparente, un club de debate está dirixido a estudantes de terceiro, cuarto da ESO e primeiro de bacharelato. Ata aquí parece que todo ben. Bueno, quero destacar que nesta actividade é importantísima, é fundamental o papel dos equipos de normalización lingüística e do profesorado. Colaboramos co profesorado, ou eles colaboran con nós. Dicía que esta actividade, como os clubs de debate, busca promover o espírito crítico, a tolerancia, a diversidade de pensamentos e o traballo en equipo, pero para nós é moitísimo máis, porque queremos promover o galego en contextos formais e informais, e para iso, alén dos propios debates, creamos espazos de socialización para que a rapazada comparta experiencias, use os momentos de distensión e os momentos de nervios para activar a lingua. Mesturámolos para que saian da súa zona de confort. Queremos que a mocidade de contornas urbanas estea en contacto con contornas máis vilegas e que escoiten distintas formas de usar galego. Queremos mostrar referentes en galego a quen non fala e apoderar a quen fala. Bueno, aí tedes algunha... Vou pasar, é que non temos tempo. O programa Apego. No ano 2015 presentamos o programa Apego. Nacera un par de anos antes, por iniciativa de 4 técnicas da Cotenol, xustamente. Estaba Nel Vidal, que daquelas estaba no Concello de Carballo, Soco García no Concello de Compostela e Rosa, que segue en Ames. Tamén tiven a sorte de que me convidasen a aquel grupo, así que grazas aos 3 porque foi superinteresante. Apego puido poñerse en marcha grazas ao 10º curso de Bran traballando en lingua en Carballo, que é moi importante. No ano 2014 tiña como liña central de traballo a transmisión interxeracional da lingua. Entón, este proxecto seguiu tomando ali forma e bebeu das achegas dos grupos de traballo programados dentro do curso. Penso que o coñecedes. Rapidísimamente contovos que o obxectivo do programa é incidir na transmisión da lingua no ámbito familiar e nas primeiras contornas de socialización para axudarlles as pequechas e os pequechos a que medren co galego como lingua de seu. Pero para iso, con quen traballamos é coas persoas adultas que son os seus referentes. A través de entrevistas persoais, sumamos as familias no proxecto. Ofrecemos formación, espazos de socialización a través das actividades, información a través do sitio web, de correos electrónicos e das redes sociais do programa, e tamén recursos, tanto descargables como físicos. O seguinte programa do que vos quería falar brevísimamente é Youtubeiras e máis. Youtubeiras e máis e hoxe non naceu así, naceu no ano 2017 como Youtubeiras con arroba. É unha iniciativa para incentivar e fortalecer a creación de contidos en galego nas redes sociais. Xurdiu no ano 2015 tamén no marco do curso de Bran de Carballo, no curso seguinte, no 11º. Daquela, o eixo central do curso era mocidade en lingua. Era mocidade en lingua, non todo é fume. Ali traballouse a proposta inicial de Mónica Fernández Valencia, a técnica do Concello de Ourense, que está por aí. A primeira edición botou a andar no ano 2017, inda que se viña traballando desde antes, e chamámola Youtubeiras, como vos dicía. Foron 10 concellos os que nos sumamos e, ademais, este proxecto ten a sorte de contar coas 3 universidades galegas e tamén coa Deputación da Coruña, trascende o ámbito municipal. En 2021 renomeámola como Youtubeiras e en 2024 abrímola máis redes e entón chamámola Youtubeiras e máis, que é como se chama agora.
O programa segue activo. Cada ano vanse incorporando concellos, pero tamén van caendo outros. E desenvolvese a través de dúas liñas de traballo moi rápida. Por unha banda, formar en galego xente interesada en crear contidos na rede en galego, contidos en galego nas redes, é pertinente a repetición. E, por outra banda, conectar a xente que crea contido en galego nas redes con xente que o consome. E para iso temos obradoiros de formación para alumnado, profesorado, xente adulta, un certame de vídeos e canles, un sitio web, unha gala final. O cuarto proxecto que vos quería falar é Enregueífate. Enregueífate naceu no ano 2017 e xurdiu como proxecto impulsado polos concellos de Ames, Santiago de Compostela e Teo. Tiña sempre, desde o comezo, o asesoramento e a colaboración de Sechu Sende e Manolo Maseda como profes regueifeiros principais. No ano 2020 sumámonos Rianxo e Pontevedra, no 22 caeu Rianxo e sumouse Carballo. Isto é interesante porque despois vou vos explicar, é importante ver como entramos e saímos. Enregueífate, nesta edición é posible que entre o Concello de Arzúa. Enregueífate apoia a difusión da improvisación oral en verso como ferramenta de normalización da lingua. Ten obradoiros de formación para o profesorado e para o alumnado. Hai unha unidade didáctica para o último ciclo de primaria, hai un certame de regueifas con varios premios e distintas categorías. E todos estes proxectos, o traballo de todos estes proxectos orixinou a creación de A Lingua. A Asociación de Entidades Locais pola Lingua Galega constituíuse no ano 2019 con 18 concellos. Hoxe formamos a Lingua 21 concellos e 2 entidades amigas. A orixe principal desta asociación foi a necesidade. Necesitábamos unha maneira de poder facilitar a xestión dos proxectos colaborativos, con menos atrancos administrativos, con máis recursos e con menos carga de traballo para o persoal técnico dos servizos. A lingua, aínda así, a lingua ten máis obxectivos e poden asociarse entidades locais, por suposto, concellos e deputacións, claro, que desenvolvan políticas a prol da lingua e teñan servizos de normalización lingüística. Tamén poden aderirse como entidades amigas outras entidades públicas e privadas que tamén teñan como obxectivo a defensa da lingua. Ben, pois a xestión e desenvolvemento de todos estes proxectos é cooperativa. Compartimos ideas, deseños, gastos, estrategias de difusión, materiais, avaliación. E para explicar a xestión, que é o segundo punto, como se xestionan estes proxectos, teño que volver a Ciberlingua. Porque xa vos contaba antes que Ciberlingua ensinounos que existen moitas maneiras de traballar desde os concellos consonte a lei, no marco legal, pero non todas as maneiras son eficaces e eficientes, que é o que se pide das accións da Administración. Por exemplo, a figura legal dos convenios de colaboración foi a ferramenta, o instrumento legal que utilizamos en Ciberlingua como compromiso entre iguais. Os convenios de colaboración había que asinalos ano a ano e tiñan detallado iso que vedes aí a memoria orzamentaria dun ano, a memoria orzamentaria global. Despois iso había que compartimentalo, distribuílo entre todos os socios do programa e iso estaba reflectido nos convenios de colaboración. Isto foi un erro que complicou moitísimo o esforzo do programa ata o punto de facelo inviable, porque os tempos de xestión municipal para informar todos eses gastos e supervisar todos eses gastos excedían moitísimo os tempos do curso académico, que era o marco que tiñamos para actuar en Ciberlingua. Así que a partir de aí prescindimos dos convenios de colaboración e utilizamos acordos e protocolos de colaboración. Parece o mesmo, pero non o son. Os acordos e os protocolos non concretan gastos, só recollen obxectivos xerais, liñas marco de actuación, e non levar gasto especificado, a tramitación administrativa simplifícase moitísimo e axilizamos os tempos de xestión. Daquela, Ciberlingua rematou por causa dos problemas administrativos para compartir a xestión e non tivo continuidade, pero con ese programa aprendemos a como xestionar e que tiñamos que evitar para mellorar a rendibilidade do gasto, ampliar a incidencia e o alcance de propostas e ao final chegar a máis xente e facer uns proxectos máis diversos.
de maior alcance. E aquí ven como nos autoorganizamos. Ben, pois todos teñen un inicio semellante. Unha persoa que xera unha idea. A idea xorde dunha persoa ou dun pequeno grupo de traballo e aí dáselle forma, dáselle a primeira forma. Defínense os obxectivos, valóranse os socios necesarios, o público destinatario, as fases, as accións, o tipo de material. A miúdo, ese proxecto pasa a un grupo máis grande que completa e mellora a proposta. A seguir contactamos con empresas que nos axudan a desenvolver e a orzamentar a execución do programa. Eses orzamentos estimados sérvennos para contactar con todos os servizos de normalización lingüística que hai no país e coas entidades, como en Youtubeiras, coas universidades e coa Deputación, as entidades que pensamos que son necesarias para ese proxecto, que poden ter cabida, que son necesarias. Explicamos o proxecto, distribuímos os orzamentos globais estimados. O prezo, isto é un problema, porque ao final o prezo é importante, xa estivestes vendo o nivel orzamentario no que nos movemos os concellos, e o prezo por socio final vai depender de cantos sexamos. A máis socios, menos custo local, iso tamén é unha fortaleza. E poñemos unha data para concretar a participación. Unha vez sabemos canto imos ser, facemos un cálculo de custos definitivo. E case todos os proxectos teñen dous niveis de custo. Por unha banda, un custo local propio de cada concello, por exemplo, os obradoiros que facemos dentro do programa Apego son de cada concello. Cada concello organiza e executa os seus, ou os obradoiros de Enreguéifate ou de Youtubeiras. Pero despois hai un nivel de gasto xeral, materiais comuns, deseño de imaxes, cartéis, e iso repartímolo de maneira solidaria entre os socios do programa. A metade repartímolo a partes iguais e a outra metade é un reparto proporcional á poboación. Tramitamos os contidos, os contratos e continuamos. Lanzamos localmente a cada programa, executamos, mantemos xuntanzas de avaliación. Para todos os programas contratamos a empresas de xestión e de servizos que nos axudan a executar os programas. Pero ainda así quedan moitísimo traballo para facer desde os servizos de normalización, individualmente e colectivamente. E iso hai que encaixalo no traballo xeral do día a día. Imos xa entón a ver como se xestionan os proxectos colaborativos. Xa me queda pouquiño, xa estou rematando. Por qué? Por que traballamos de maneira colaborativa? Por que traballamos de maneira colaborativa? Pois porque temos un obxectivo común, a normalización da lingua. Tamén para rendibilizar esforzos e recursos, tanto económicos como humanos. Chegamos a máis público con menos gasto, creamos equipos plurais para desenvolver os proxectos, compartimos a toma de decisións e as experiencias e os coñecementos persoais, iso enriquece moitísimo os proxectos. Compartir tarefas tamén alixeira, polo menos en parte, o traballo de organización dos programas. Tamén compartimos o traballo porque os programas alcanzan maior difusión social e porque os concellos grandes precisan falantes e os concellos pequenos precisan recursos económicos. Tamén compartimos traballo porque a lingua é rede, é comunicación e é sinerxías, e a lingua, como a poboación, non entende de lindes municipais, non entende de fronteiras. E ao final colaboramos porque o traballo a prol da lingua precisa de coordinación, de liñas mestras para todo o territorio. Precisamos planificación que poida adaptarse á realidade sociolingüística de cada territorio. E isto ten eivas. Pois as eivas tamén foron saindo ao longo da mañá. Algúns concellos caen dos programas, vistes que entraban e saían, algúns concellos caen dos programas porque deixan de ter persoal que xestione os servizos ou os proxectos, que os avalíe, que os desenvolva. A precariedade dos servizos de normalización fai que queden sin persoal técnico. Algúns concellos non entran nos programas malia ter servizo de normalización porque non ven viable a xestión compartida. Claro, desde o seu punto de vista de independencia municipal,
non poder seleccionar eles sós a empresas, segundo as súas regras, as empresas que van desenvolver o traballo ou que van suministrar os materiais é un problema. Sen chegar ao punto de impedir a participación, a verdade é que o reparto de gastos sempre é un quebradeiro de cabeza para todos os concellos que estamos, porque, a ver, como lle xustificamos a intervención que imos facer un cartel entre 15 e que hai que pagalo? Como explicamos que imos pagar un anaquiño do deseño de cartel? Iso é imposible, non se pode facer, o gasto público non se pode fraccionar, entón temos que pensar moito as cousas. Por iso creamos a lingua. Un dos motivos principais foi dar a cubillo o gasto común, xa vos lo expliquei antes, perdón por repetilo. E por último, outro problema que non quería deixar pasar aquí é a sobrecarga de traballo dos servizos de normalización lingüística. Obviamente non é o mesmo xestionar un programa local con socios locais, onde as decisións son máis rápidas, máis áxiles, que un programa compartido, onde as decisións, todo require, a toma de decisións require moitas xuntanzas e os tempos das axendas son moi complicados. Imos xa ás conclusións. Para pechar a intervención, retomo o título da mesa e vou apuntar algunhas boas prácticas desexables e executables para os servizos de normalización. En primeiro lugar, non podemos esquecer que a normalización lingüística é unha competencia compartida entre a Xunta de Galicia e as administracións locais. E isto recolle un informe do ano 2018 asinado, emitido pola Secretaría Xeral de Política Lingüística e a Dirección Xeral de Administración Local. Xa que logo falta que a Xunta de Galicia exerza o seu papel director no proceso de normalización lingüística e que exercendo coordine os concellos e lidere os programas de normalización da lingua. En segundo lugar, o traballo colaborativo mellora os proxectos, sen dúbida ningunha. Con máis recursos chegamos a máis xente, pero precisamos mellores proxectos de normalización lingüística, claro, pero tamén é necesario profesionalizar o traballo técnico. Os proxectos non poden depender do voluntarismo dos técnicos de normalización e ese voluntarismo está ligado a varias eivas. Temos servizos de normalización que precisan estabilidade. É verdade que por imperativo legal nos últimos 5 anos foi así un boom de estabilización, pero aínda hai moitos servizos que non teñen as condicións de traballo axeitadas. As funcións dos servizos teñen que ser adecuadas, non pode ser que se encarguen doutras cousas que non son normalización lingüística. Tiña razón Inma antes cando dicía que desperdiciar saber e capacidade. O nivel retributivo ten que corresponder á titulación e á formación requerida polo persoal especializado. Iso, aínda que pareza obvio, na administración pública non sempre é así, especialmente nos servizos de normalización lingüística. E precisamos tamén completar os cadros de persoal dos servizos de normalización. Necesitamos servizos de normalización mellor dotados. Por desgraza, non todos temos a sorte de que as nosas administracións locais vexan tan claramente como a Universidade de Santiago de Compostela que ter un técnico é algo fácil, necesario e factible. Non, iso non é así. É sangrante porque todas as administracións públicas van sumando servizos aos seus catálogos e nos concellos dos últimos servizos que se veñen engadindo, por exemplo, son os centros de información a muller ou os servizos sociais. E eses dous servizos, como moitos outros, teñen decretos e instruccións da Xunta de Galicia que marcan como ten que ser o organigrama, que persoal técnico específico, que persoal de administración xeral, canto persoal administrativo ten que ter. Ben, pois para os servizos de normalización queremos o mesmo trato, queremos o mesmo. Estas melloras anteriores axudaríannos a evitar a fuga de talentos cara ao ensino. Demasiados Nel, Davides, Evas acabaron no ensino, que está xenial, no ensino tamén fan moi bo traballo, pero necesitámonos tamén do noso lado. E así remato. As condicións laborais cativas crean fuga de talentos. A fuga de talentos orixina peche de servizos, e a peche de servizos
fai que teñamos menos rede para a acción directa dos concellos e, polo tanto, todo o traballo, todo o esforzo que facemos para desenvolver proxectos de normalización lingüística con rigor, con todo o saber que temos ou non temos, quede en nada, porque van entrando e... Bueno, paro xa. Moitas gracias. Bueno, desculpas por pasarme tanto de tempo. Moitísimas grazas, Conchi, por ser agora mesmo a voz, eu creo que das técnicas e dos técnicos de normalización lingüística deste país. Non sei se podemos coller 5 10 minutiños, ainda que estamos nas dúas miro para Ró, porque é a xefa dista de Tinglao. Non estando ao Rosario, ti, non? Entón, se alguén quere comentar algo, matizar, preguntar, pois é o momento. Comentaban que levantedes a man para pedir as palabras e que esperedes que a compañeira vos achegue un micro para que nos poida escoitar tamén a xente que nos está seguindo a través da rede. Entón, se alguén quere comentar alguna cousiña. Hai fame, Anxos. Bo día. Foi moi interesante, moi enriquecedor todo o que contastes. Quería só facer unha pregunta moi concreta, que pareceme superinteresante o proxecto Xera que presentou Adela. Quería, se nos podía aclarar un poquinho máis como participa o servizo de todo ese proceso, non? Que se económicamente, se coordinando cos docentes, todo o que un poquinho máis detallado. Sí, bueno, como quixen abreviar tanto, xa non contei nin que o proxecto Xera naceu, bueno, por unha banda que foi alumnado de secundaria, bueno, con un proxecto que fixeron desde o equipo de dinamización, que era escribir unha carta ao Concello poñendo queixas do que viran con relación á lingua, non? Entón, case todas as queixas eran sobre toponimia, non? O cartel de tal está mal escrito, topónimo, cousas deste estilo. Xunto con o proxecto que iniciara a Cotenol, que creara a Cotenol, que era o de, non me vais a ir agora o nome, que era tamén para propoñer, o de... Bueno, o Viveiro de... Entón, con esas dúas cousas, pois, falando co profesorado dese instituto en concreto, decidimos que sería interesante que propoñan, que sexa a rapazada que propoña as ideas. O servizo, o que facemos é un pouco estar en contacto co profesorado para ver, para falar de que ideas están... propoñen as ideas, escollese unha e dicimos, vamos levar a cabo esta. Entón, hai un profesor que normalmente o que se encarga de falar co alumnado e de levar ese proxecto a cabo, non? Entón, eu falo co profesorado, a ver como ides, como está desenfocando, ás veces, por exemplo, o da rotulación. Eu falaba co profesorado, hai que concretar máis, nun ámbito concreto, é dicir, algo que sexa realista, que se poida levar a cabo. Entón, falando co alumnado, neste caso unha profesora, van concretando, falan co servizo para estar en contacto, e despois o servizo que fai é encargarse económicamente por exemplo, da impresión dos materiais e todo este tipo de cousas. Ben, algún comentario máis? Pois acabamos en hora, ás 2:07, entón imos jantar e volvemos, comezamos de novo ás 4 da tarde. Que aprovechen.